boa tarde a todos e a todas. Imos dar comezo á sesión ordinaria do Pleno correspondente ao 30 de xaneiro de 2024. O primeiro punto na orde do día é a aprobación se procede do borrador das actas das últimas sesións celebradas, que é a ordinaria do 28 de novembro de 2023. Aquí pon novembro, sí. De decembro de 2023, perdón. Si non hai ningún... Sí, perdón. Sí, boa tarde a todos e a todas. Neste punto, somente comentar que hai un erro na transcripción. No punto número 7 da moción do BNG prol das traballadoras do SAF, no lugar do turno de palabra do Partido Socialista de Nacho, fun eu a que le veíamos esta moción. Se menciona Nacho todo en todo o texto. Faremos esa modificación, sí, entendendo 7. que simplemente a modificación é que a interlocutora era sí. neste caso. Vale. De acordo, grazas. Pois con esa modificación damos aprobada acta por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, da acción de conta das resolucións da alcaldía segundo expediente que se acha na sesión, a cual tuveron acceso todos os grupos. Gracias. Terceiro punto, proposta de prezo público por publicacións. Señor secretario. A Comisión Especial de Contas Informativa de Facenda, Promoción Económica, Personal, Emprego, Urbanismo, Casco Histórico, Vitivinícola e Obras, na súa sesión de data 18 de xaneiro de 2024, adotou o seguinte ditamen. De conformidade co previsto no artigo 129, en relación co artículo 41b, ambos da Lei 39/1978, de 28 de decembro, reguladora das facendas locales, este Concello establece o precio público pola prestación dos servicios que a continuación se indican. Publicación, os boleches van de vacacións a Ribadavia. Autor Pepe Carreiro, prezo 5 euros. O presente precio público surtirá efectos a partir da data da súa publicación no Boletín Oficial da Provincia e seguirá en vigor ata que se acorde a súa derogación ou modificación expresa. De seguido, somente esa votación ordinaria a moción presentada obtendo o seguinte resultado. Votos a prol, Partido Popular. Resérvanse para o Pleno os membros do PSOE, BNG e Ribeiro en Común. Por conseguinte, por maioría, fica dictaminada favorablemente. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Quenda para os grupos. En primeiro lugar, ten a palabra Ribeiro en Común. Ben, iba simplemente a decir que nos vámonos a abster e sin máis intervención. Moi ben, de acordo, grazas. BNG. Boa tarde a todos, ao público presente e aos compañeiros. Nós tamén ímonos a abster. En comisións preguntamos que cantos libros sobraran, non se sabía exactamente, fixeronse 1000, están pagados. Entonces, nós queríamos saber se se falou con o colexio ou con algún centro educativo para a posibilidade de que se algún neno que non recollera ese día por algunha causa, pois, que pudera ter acceso ao libro e o precio, pois, non sei se o fixeu o equipo de goberno ou o autor, como é un precio que nós non fixamos, pois por iso nos imos abster. Moi ben, moitas grazas. Grupo Socialista. Ben, nós tamén imos absternos, estamos de acordo co que dice a voceira do BNG, que se algún neno, se hai coñecemento de algún neno ou nena que quedara sen recoller este agasallo, este libro, pois que se lle faga chegar por medio dos CRAS ou algún colexio. Moi ben, moitas grazas. En este caso, nada, simplemente que recollemos esa proposta, que si, por suposto, claro que se algún neno quere, pois faráselle chegar. Pasamos a votación. Votos a favor? 7 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 6 abstencións. Queda, polo tanto, aprobada a proposta de prezo público. O seguinte punto na orde do día, punto cuarto, é a aprobación das bases do Premio de Teatro Abrentes. A Comisión Informativa de Cultura, Educación, Deporte e no Turismo e Termalismo na súa sesión de data 18 de xaneiro de 2024 autor o seguinte ditamen. Aprobar as bases do 19 Premio Abrente de Teatro de Textos Teatrais de acordo coa literalidade que obra no expediente. De seguido, somente esa votación ordinaria a moción presentada obtendo o seguinte resultado. Votos a prol, Partido Popular. Resérvanse para o Pleno os membros do PSOE, BNG e Ribeiro en Común. Por conseguinte, por maioría, fica dictaminada favorablemente. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Quenda para os grupos. Ribeiro en Común. Non quere opinar? Non. Pasamos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Non hai. Abstencións? Unha abstención. Queda aprobado, polo tanto. E agora pasamos ao punto quinto, que é moción de Ribeiro en Común sobre o reforzo do servizo de pediatría no centro de saúde, a cal presentamos unha emenda de engádega dende o Grupo Popular que se foi trasladada aos grupos. A
Comisión Especial de Contas Informativa de Facenda, Promoción Económica, Personal, Emprego, Urbanismo, Casco Histórico, Vitivinícola e Obras na súa sesión de data 18 de xaneiro adoptou o seguinte dictamen. Primeiro, o Concello de Ribadavia solicita que o Sergas reforce o servizo de pediatría e, como mínimo, cubra as baixas, vacacións e dereitos laborales básicos das seus profesionais. Se completa a xornada das dúas profesionais actuais. 2. Instar o Goberno da Xunta de Galicia e o Sergas a que melloren as ratios de paciente médico e a que implementen unha política de reforzamento do servizo sanitario e dos seus profesionais no Centro de Saúde de Ribadavia e PAC comarcal, así como en todo o sistema sanitario galego. Terceiro, instar o Goberno da Xunta de Galicia e o Sergas a que cubran todas as vacacións e baixas dos profesionais médicos do Centro de Saúde de Ribadavia e, en especial, no reforzamento do servizo de pediatría. Cuarto, dar traslado deste acordo plenario ao presidente da Xunta, Conselleiro de Sanidade, Secretaría e Dirección Xeral de Sanidade e Fatura Territorial de Ourense do Sergas. De seguido, somente esa votación ordinaria a moción presentada, obtendo o seguinte resultado. Votos a prol, Ribeiro en Común e BNG. Resérvase para o Pleno os membros de PP e PSOE. Por conseguinte, por maioría, fica dictaminada favorablemente. Moitas grazas. Como sinalábamos, se presentou unha emenda de engádega por parte do Grupo Popular que consiste na adición de 2 puntos, do punto 1 e 2, teñen vostedes o texto. Entendo que, en primeiro lugar, damos a voz ao Grupo Popular para explicar a moi brevemente, simplemente para introducir os dous puntos que engadimos, porque, bueno, a verdade é que, bueno, obviamente non compartimos a visión catastrofista do sistema de saúde que temos en Galicia. De feito, eu creo que nos temos que sentir orgullosos non só do de Galicia, sino do de España en xeral. Pero é certo que, bueno, que en determinadas ocasións hai deficiencias de médicos e, bueno, isto non podemos achacarlo simplemente a un partido político, porque o problema vén de anos, non? Como sabedes, a falta de profesionais non é nova, sino que hai anos que se ven tendo en conta, e non só en Galicia, sino no resto de España tamén. Polo tanto, por moitas intencións que teñamos de cubrir as plazas, se non temos médicos que as cubran, pois non é doado. Entonces, de aí ven os nosos puntos que vou nos ler. No punto 1, o Concello de Ribadavia acorda o seu apoio ás medidas incluídas no Manifesto de Conselleiros de Sanidade para a toma de medidas estatais urxentes en materia de atención primaria, respaldado pola maioría dos gobernos autonómicos e pola maioría do Congreso dos Deputados, e que inclúe reformas que permitirían incrementar en 1000 as prazas formativas anuais de Medicina de Familia en toda España nos vindeiros anos para afrontar o relevo xeneracional na atención primaria. E número 2, instar a Xunta de Galicia a demandar do Goberno de España o cumprimento do mandato parlamentario que lle insta a adoptar estas medidas tras a aprobación dunha resolución no Congreso dos Deputados nese sentido. E, bueno, os 3, o 4, o 5 e o 6 veñan sendo os puntos de 1, 2, 3 e 4 da moción presentada por Ribeiro en Común, co que, bueno, como se os leu o secretario, non os vou a ler. E, bueno, isto de momento é a miña intervención. Moitas grazas. Quenda agora para o grupo propoñente da moción, Ribeiro en Común. Ben, grazas, boa tarde a todos e a todas, aos veciños que nos poidan estar seguindo desde as súas casas, aos asistentes e a todos os compañeros da corporación. Antes de comezar, eu me acabo de atopar este texto aquí encima do meu escano. Non sei se se enviou por correo ou non. Vale. Esta é unha iniciativa de Ribeiro en Común, que se presentou incluso antes das comisións informativas, que iba xa na orde do día das convocatorias das comisións informativas pertinentes, fai casi 15 días, pola demora deste pleno, e seguiu todo o procedimento administrativo para presentar unha moción. O que hoxe fai o Partido Popular, a iniciativa do Grupo Municipal de Ribeiro en Común, é un pouco xogo sucio, por decirlo de alguna maneira, e a perversión da labor que temos os grupos e dos dereitos a presentar mocións que temos os grupos, como Ribeiro en Común, e o que pretende, basicamente, pasar rodillo, na súa maioría absoluta, falta de diálogo, a demostración está en que non hai un envío previo, é dicir, insisto, os xoves, non este último, sino o anterior, hubo comisións informativas, foi dictaminada esta moción e hoxe todos os grupos, non só o Ribeiro en Común, o digo como propoñente desta moción, pero todos os grupos
se atoparon esta enmenda. Na realidade é a sustitución, se podría decir, non máis que de engádega, porque evidentemente ven en consonancia con todo o relatorio electoral e propagandístico da Xunta de Galicia do Partido Popular, que nestes 15 anos o único, digamos, expediente cuberto que ten é botarlle a culpa a outras administracións do que o seu goberno, insisto, en 15 anos é incapaz de facer. En todo caso, isto é unha nova mostra de que o Partido Popular de Ribadavia, cando quere, ou cando lle interesa, mellor dito, é unha especie de plataforma veciñal da Ribadavia que ti queres, e cando lle interesa, e sobre todo cando hai eleccións e mandan os de arriba, evidentemente funcionan como un partido político de sempre, máis do PP que os que foron o domingo ali á Praza de Madrid. Entonces, bueno, isto é unha nova proba, como digo, porque ven a redundar e ven a traer a este pleno nunha moción que quería ser aséptica, que polo menos a intención nosa foi moito máis neutra que outras que temos presentado. Isto é así, justamente porque tamén nos adaptamos á nova realidade do pleno e evidentemente intentamos traer mocións que poidan ser tamén ou que potencialmente sean aprobadas por outros grupos, como eu creo que é o máis intelixente facer. Sen embargo, o Partido Popular, evidentemente, trae aquí a este pleno un debate que en outras mocións de Reviún Común alude a que, bueno, estos son Reviún Común que trae debates de outras administracións, de outras institucións, de outros parlamentos e debates alleos a Ribadavia. Cando interesa este relato é o que se di por parte do Partido Popular, e hoxe acabamos de ver, ou estamos vendo, evidentemente, que ese relato do Partido Popular, eses debates que se deron nas Cortes e que se dan constantemente na TVG ao servicio do Partido Popular con este relato mismo que aquí se di, o Partido Popular de Ribadavia hoxe o trae aquí como, bueno, evidentemente, emenda a totalidade da nosa moción e, evidentemente, cunha intención que é o relato de Alfonso Rueda, do conselleiro de Sanidade e destes 15 anos donde, evidentemente, decía a portavoz agora do Partido Popular, visión catastrofista, en absoluto. Creo que calquera que sea usuario do Sergas e calquera que sea usuario de outras servicios de sanidade no Estado español sabe perfectamente, con un pouco que viaxe e un pouco que lle digan os seus familiares que aquí en Galicia todos temos no exterior, sabemos que temos que estar orgullosos do noso servicio de saúde, pero non grazas moitas veces a algún goberno, senón a pesar de algún goberno. E me explico. Non unha visión catastrofista. E co acaba de decir esta mesma semana non Reviún Común, nin o Bloque, nin o PSOE. O acaba de decir o defensor do paciente a nivel do Estado, donde Galicia está a cola. A resposta do Partido Popular na televisión pública que utilizan como panfleto privado, chamada tamén TVG, foi decir que a culpa foi dos pacientes que se anotaron moitas veces na lista e na consulta e non foron. Isto é a bagaxe, o expediente diante da cidadanía que ten un goberno despois de 15 anos de xestión do Servicio de Saúde en Galicia. Que veña o defensor do paciente e lle tire das orellas e diga que estamos á cola en todo. Por lo tanto, non o di un grupo político ou un grupo municipal con toda a súa modestia. O di o defensor do paciente. E isto non se pode ocultar, ni se pode chamar a atención a que se Galicia está á cola do Estado, sea culpa de Pedro Sánchez ou do Goberno do Estado. Isto terá que asumir a responsabilidade quen dirixe os Sergas desde fai 15 anos. En todo caso, como Reviún Común, o seu objetivo desta moción é que a moción aprobada en novembro de 2022 e a moción aprobada en decembro, o mes seguinte de 2022, aprobado por este pleno, sexa tida en conta e sexa realizable por parte de quen tenga competencia
gústelle ou non en campaña electoral o PP, que é o Partido Popular, pois evidentemente nos, a pesar da redacción que tersiversa a realidade, entre outras cousas, este manifesto dos conselleiros non é tal, é na realidade un manifesto dos conselleiros do PP. En todo caso, como o noso objetivo é que, insistimos, que se aprobe unha vez máis e que se cumpla sobre todo, porque xa vimos que en novembro e decembro se aprobou e o Sergas a día de hoxe mantén a situación igual que sempre e cunha situación importante ou cun potencial importante que agardemos non volva a acontecer, que ten acontecido pero se ten parcheado, que é que no Centro de Saúde de Ribadavia, de luz a venres polas mañás, xa non falo das tardes, xa non falo dos fins de semana, porque recordo neste mesmo pleno, noutros contextos, ter traído mocións e ter aquí debatido alrededor de si había que ampliar incluso os horarios de pediatría. Ahora xa estamos nun escalafón inferior de reivindicación, que é xa que cando menos as baixas e as vacacións se cubran e non paso que ten pasado de que se quede o Centro de Saúde sen pediatras. Ben, como o noso único objetivo é justamente este, que se cumpla, nós evidentemente non vamos a ser obstáculo, vamos a pedir que se voten por separado, primeiro a moción original e segundo a das engádegas, e en todo caso nos votaremos a favor das dúas, pero evidentemente creemos que o lóxico sería que o Partido Popular renunciara a esta enmenda, sobre todo polas formas tan pouco dialogantes que é cunha moción que leva 15 días presentada, se presente aquí con toda a escuridade e sin comunicación aos grupos. Bueno, creemos que non é procedente, pero entendemos tamén o nerviosismo da campaña electoral tan cercana que empeza esta mesma semana, entendemos que hai bastantes posibilidades dun cambio na Xunta e entendemos ese nerviosismo. En todo caso, a nós o único que nos importa, evidentemente, temos claro que con outro goberno na Xunta esta moción e esta mellora dos servicios básicos, non só os sanitarios, van a ser reforzados, sino que, ademais, evidentemente, creemos que todo o demais vai a funcionar. Sin embargo, nós, creemos que aquí, sin máis nerviosismo que non presentarse a ningúnas eleccións, isto salga aprobado e, sobre todo, goberne o PP ou goberne o Bloque e o PSOE, eu creo que vai a ser unánime que aquí moitos, polo menos a bancada da esquerda, seremos consecuentes e se gobernan os nosos, por decirlo de alguna maneira, vamos a reivindicar isto tanto como facemos na oposición como cando o facemos no goberno. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quen dá para o BNG? Ben, moitas gracias. Nós vamos ser moi claros. Nós xa votáramos a favor da moción de Ribeira en Común. Parecíanos unha moción moi correcta, moi simple, e que era extremadamente simple, porque hai un problema de falta de pediatras, vamos demandar a quen ten a competencia que poña máis. É bastante entendible, non? Ten a competencia a Xunta, pois demandamos máis pediatras, e poña solucións. O punto 1 e o punto 2, eu, se me permitides, quería facer outra emenda de engádega ou de supresión, que era facer unha especie de texto refundido, un artigo único que poña a culpa é de Pedro Sánchez. E resumimos todo. Porque basicamente é o que está facendo esta moción. É dicir, a culpa non é da Xunta, a culpa é do Estado. E entón vamos votar en contra desta engádega por ese motivo, porque o que fai é quitar toda a culpa da Xunta de Galicia, que é quen ten a competencia, e poñerlle a culpa a outra administración, cando a administración que ten a competencia é a Xunta de Galicia. Entón, parece-nos un pouco absurdo isto. Decía máis luz dos médicos, que eso tamén é bastante grave, o dos médicos. Os médicos, sabes por que se van aos sanitarios, por que se van de Galicia? Porque as condicións da área sanitaria de Ourense son as peores de todo o Estado, as peores. Dita por os sanitarios, non o dicimos nós. Se houbera condicións dignas, quedaríanse aquí os sanitarios. É certo que estamos de acordo en que hai que ampliar as plazas de medicina, está clarísimo, pero ese non é o principal problema, porque subir 1000 plazas máis de médicos non vai ser o problema. Entón, nós vamos a votar que si a moción de Ribeiro en Común, a inicial, e imos votar que non esta engádega. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Quen dá para o Grupo Socialista? Bueno, Surso, me roubaches o argumento, cómprocho. Nós tamén vamos a votar en contra. Non, porque íbamos a decir
íbamos a decir unha cousa, que se non poñía aquí Pedro Sánchez non podíamos votar esta emenda a favor, porque é verdade que sin ese nombre non se pode debatir nada nunha institución na que goberna o Partido Popular. Pero máis alá deso, como non é unha broma, pois a min me sorprende unha cousa. Bueno, non me sorprende, porque o entendo. Tamén estou de acordo co que decía Brais, no que non é de recibo. Ao final é unha práctica habitual que veñen facendo noutras institucións onde están, onde tiñan a maioría. Ahora non o fan tanto, porque non poden, pero é enmendar e sustituir, non é enmendar para facer que unha moción sexa millor ou salga máis reforzada ou todo o demais, porque se a millor a moción fose noutro sentido, aínda que o goberno de España tuvera que ver, pois evidentemente nós votaríamos a favor, non temos ningún problema. Nunca tuvemos e non o vamos ter agora, porque isto non vai de que goberne ahora o Partido Socialista en España, vai de que se hai un problema, como ben dixo Surso e como dixeron Brais, pois teñen que solucionar aqueles que teñen competencias, porque ao final o Partido Popular, se hai un problema en Ribadavia na Galiña Azul, vai dicir que vai a ser de Pedro Sánchez. Se hai un problema no ambulatorio, vai a dicir que é Pedro Sánchez. Se veñen a pintar as carreteras agora que chovía, ou porque hoxe prácticamente non chovía, pero pouco menos, e parece ser que agora sí que se podían pintar. O mellor é porque tamén era culpa de Pedro Sánchez. Ou o mellor é porque algúns salimos a reclamalas. Entón, como veñen eleccións, o Partido Popular, de cara a Francelos, non vai a ser que non lle voten os que lle tiñan que votar. E hoxe estamos pintando os pasos de cebra que no mes non, que fai unhos días se dixo aquí nesta comisión que non podía ser porque decía o AXI que non podía ser. Vostedes non teñen criterio ningún. Pero que non teñen criterio cas infraestructuras? Non, vostede non estaba alcalde. Eu o que estou dicindo se dixo aquí, non estou inventando eu, que non se podían pintar hasta o verán. O escoitamos todos os que estábamos aquí. Por lo tanto, sí, se dixo que hasta que acompañara o tempo, non o dixo vostede, pero se dixo aquí, que era o que decía AXI, non dixen que dixera ninguén do grupo de goberno. Digo que o criterio para decir as cousas da Xunta de Galicia é según vaya. En todo caso, hai cousas que aínda non entenderon e que non entenden. Eu que estes días estou participando en reunións cos sanitarios e ca xente, cos profesionais da sanidade, vostedes deberían estar máis preocupados que a nós, incluso. Porque se se reúnen con eles e se lle dicen o mesmo que nos dicen a nós, que non teñen por qué non decirnos o mesmo, vostedes traer estas cousas é unha indecencia. Porque, mire, non dicen que faltan médicos. Os médicos non dicen que falten médicos. Os médicos dicen que faltan especialistas. E que faltan especialistas porque vostedes non nos formaron. Dicen que a administración é un desastre. A administración é o Partido Popular. As enfermeiras nin lle conto o que dicen, E xa lle digo, vostedes que teñen a oportunidade de reunirse con eles, pois collan e lle pregunten. E dicen que están ao borde do colapso. E non é unha broma. Eu creo que hai que ser serios. E máis alá do que dicen os profesionais, vostedes que lle dicen a xente en Ribadavia, bueno, porque en Ribadavia parece ser que hai que mover todo sempre os partidos políticos. As persoas que van ali non saben que hai días que non hai pediatra. Ou vostedes lle queren dicir que é mentira o que decimos os demais. É verdade o que pasa. Non é ninguna cuestión que haxa que debatir e que haxa que enfrontar, nin confrontar co goberno de España. Me parece un absurdo. Por que, Mariluz? Como decía Brais, estas engádegas, se as queríades facer, pois haber presentado algo cando trouxeron aquí neste caso Ribeiro e Común, supoño que ese argumento era tan válido fai 10 días como hoxe. Supoño, porque ao final é un argumento falaz. Decir, non, é que a culpa é que non hai profesionais que os poña o Estado e que quite as plazas.
Pero se precisamente o que dicen os profesionais é que non poden quitar plazas para todo o Estado, e que a mellor hai que territorializalas, porque precisamente, senón, o que ocorre é o que decía Surso. O que ocorre é que un médico, se ten que escoller entre un lugar onde cobra moito e que ainda encima teñen mellores condicións, a onde se vai a ir? Se lle quitan as plazas, ainda que as quite o Estado. Se vai ir a eses lugares. Non vai elexir vir a Ourense, ou non vai elexir ir a Lugo. E ese é o problema que temos. E polo tanto, vir aquí a facer desto, pois xa digo, unha confrontación, a mí me parece un erro. Porque na metade de concellos de Galicia se podría estar debatindo isto. E na outra metade, o millor. E digo a metade porque na metade non hai pediatras. E non sirve o tema de decir que non vai con nós, que nós non temos nada que ver e que ten que ser o goberno do Estado. O domingo hai unha manifestación convocada, xa veredes canta xente hai ali. Que lle vades decir ás nais e ás persoas que sufren estas situacións? Que é mentira o que dice a xente. Non vale despois o recurso de que ao millor electoralmente pois que o PP ten os resultados que ten. Bueno, é igual. O problema existe e o problema habrá que solventalo e non é de agora. Despois quitades vídeos, por exemplo, e que outro día, para confrontar, quitades vídeos, aí se nota o nerviosismo que dicía Brais do que tendes, non tendes moi claro que vades a gobernar, e polo tanto, ese é o problema. Quitades vídeos dicindolle a xente, tomándoa por tonta, porque realmente son insultantes, que ti lle das a un clip e que ao día seguinte tes consulta do que haxa falla. E chegades e o facedes, eu creo que o vemos todos, sin ningún tipo de rubor. Eu podo che quitar aquí a aplicación, pero estaba mirando a miña, eu non teño médico para mañá, ainda que queira, pero é que non teño nin para pedir recetas. Isto se deu algunha vez? Non se daba. Entonces, esta é unha realidade tan palmaria que non sei que estades discutindo sobre esta situación. Que queredes? Quitarlle, botarlle a culpa a Pedro Sánchez? Pois estupendo, vades a aprobar ahora unha moción, ou esta moción, dende logo os nosos votos a favor non, porque é totalmente demagóxico, e quedaredes contentos, pero o problema mañá no centro de saúde sigue sendo o mesmo. E aínda por riba, se por calquer circunstancia esta semana, é que non só son os pediatras, o que pasa no centro de saúde, non sei se, porque nós cando estuvemos gobernando, reivindicábamos igual, daba igual quen estuvera no goberno, ou no goberno central, ou no goberno onde estuvera. Reclamamos incluso enfermeiras estando un bipartito, e con miles de firmas, e non estábamos de acordo no que se facía. Por lo tanto, esta situación que traedes aquí, dende logo, non é, para min, non é o que se debe traer a un pleno dun concello que se supón que queremos defender. Despois dices, Mariluz, dixeches, que non compartes a situación catastrófica da sanidade. Xa digo, que non cho explico eu, que cho expliquen na rúa e que cho explique a xente que se dedica a isto. Porque se cho digo eu, vas a entender que é unha confrontación política. Pero se ao final falas con esta xente, sales máis asustado do que entras. Asegúrocho, sales máis asustado do que entras. Entonces, eu creo que decir eso e despois decir que hai deficiencias non é compatible. Ou as hai ou non as hai. Entonces, se hai deficiencias e hai deficiencias en Ribadavia, pois como grupo de goberno as teríades que defender. Xa digo, vir aquí con que a culpa é de Pedro Sánchez, porque isto é o pouco menos que vos falta poñer, non vale para solucionar os problemas. Eu creo que a moción que fixo Robieiro en Común, ademais é así. Eu creo que temos traído aquí mocións con respecto á sanidade e os problemas do Centro de Saúde de Ribadavia bastante máis duras contra a Xunta de Galicia. E vós incluso votabades a favor. Non viñades aquí con estas enmendas, votabades a favor cando había un goberno en minoría, verdad? Do Partido Socialista. Eso chamase cinismo. Porque daquelas que pasa, o Centro de Saúde estaba mal e agora non está. Estaba bastante mellor que está agora. Bastante mellor. E agora, como gobernades vós, non podes decir eso. Bueno, pois, para min, un erro, independientemente a batalla política, porque xa digo, os problemas os teñen os veciños, e vós
E nós somos veciños, polo tanto, o noso voto vai a ser a favor da moción de Ribeiro en Común e en contra desto, pois xa digo, non pon Pedro Sánchez e desde logo non podemos votar, porque sin eso non entendemos que este ben redactada. É ironía, evidentemente, xa expliquei antes. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Bueno, sinceramente, xa se ve quen está en clave electoral, non? Porque nada máis lexos da realidade. É dicir, rodillo ningún, aquí admitimos completamente a moción presentada por Ribeiro en Común, simplemente os nosos puntos van un paso máis alá, é dicir, axudarían a resolver parte da problemática que vos decides que existe. En ningún momento é partidista, é dicir, non se... creo que non é casi tan, dicíamos que era aséptica, non? Pois casi os nosos puntos son tan asépticos como os outros, é dicir, en ningún momento é partidista ningún dos puntos, en ningún punto se nombra a Pedro Sánchez como apunta aquí o Partido Socialista. Non sei onde está o problema, aquí, que sempre apunto no Nacho, sempre que veo unha moción aquí para reivindicar melloras no servicio, tanto de sanidade como calquer outro deste Concello, este partido sempre tuvo a mesma posición, é dicir, que votar a favor, para iso estamos aquí, para defender os dereitos dos nosos veciños, e esta, unha vez máis, votamos a favor. Votamos a favor e, ademais, creemos que os nosos puntos poden mellorar. É dicir, por eso, que eu non sei onde vedes o partidismo, non sei onde vedes, o rodillo moito menos, é dicir, rodillo sería, non, votamos en contra e aprobamos o que a mí me dé a gana. Creo eu que entendo que eso por rodillo, é dicir, aquí admitímola completamente, simplemente a complementamos, según o noso punto de vista, co que nos piden dende son os que dices ti, que tenden as competencias, é dicir, que sí que é certo que faltan médicos, eu vou vos dar un dato, mirade, na última convocatoria dos MIR, que son os que forman os médicos, presentáronse 13.990 admitidos para unha convocatoria de 8.772. Eso significa que 5.000 médicos titulados quedaron sin formación. 5.000 médicos titulados quedaron sin formación. Non sei que daño lle pode facer a xente que se formen, que se amplíen as plazas MIR e que se formen máis médicos. É dicir, Galicia creo que, bueno, por a súa parte fixo os seus deberes. Hai plazas de difícil cobertura, está claro que o mellor eu, se son un médico, pois, se son dun, non me vou ir a Viana, bueno, non sei, un puebliño remoto, podendo estar o mellor nunha capital, bueno, pois para cubrir eses postos de difícil cobertura, Galicia fixo que non fixo ninguna outra comunidade, que foi cubrir eses postos por concurso, é dicir, sin oposición. Esa maneira de cubrir os postos permitiu que 200 postos que levaban anos sin cubrirse se cubriran de maneira permanente. Os médicos MIR ofreceuselle un contrato estable, certo que demandaban, que encadenaban contratos temporais, ofreceuselle un contrato estable de 3 anos. Eu creo que tampouco é unha mala posibilidade, e, de feito, moitos optaron por Galicia para a súa formación, incluído de outras comunidades autónomas. Vale, entonces, eu sinceramente, repito, non sei onde vedes o electoralismo, non sei onde vedes o rodillo, porque simplemente foi unha maneira de mellorar, bueno, non digo mellorar, sino complementar a proposta do BNG, nada máis. De Ribeiro en Común, perdón, como estaba mirando para Maite. Segunda quenda, ten a palabra Brais Fidalgo por Ribeiro en Común. Eu, por abreviar, creo que, bueno, se queren os demais facer a segunda quenda, eu prefiro pechar, ademais da alcaldía, claro. Pois, BNG. Unha moi rápido, María Lucia, que debemos estar vendo cousas distintas, porque vamos a ver, non sei, é moi simple, respóndeme unha cousa, que aporta estes 2 puntos, que aportan a que mañá xa un pediatra en Ribadavia, na cousa. Que aporta isto? O que aporta é, a culpa non é só da Xunta, ou non é da Xunta, é culpa de outros. Eso é a min é o que sinceramente, é o que un pouco me molesta, porque é o que dice eso. Porque co punto 3, que o Concello de Ribadavia solicitou Sergas o reforzo, ese xa valía. Artículo único, ese. Hai un problema, quen ten a competencia? A Xunta de Galicia ten a capacidade para levantar o teléfono e chamar a un sustituto. Pois por que non o fai? Temos que recurrir a que os conselleiros autonómicos de non sei onde 1000 plazas, porque a solución de que haxa un pediatra en Ribadavia é que se convoquen 1000 plazas máis de médicos en todo o Estado español.
Eso, a verdade, eso sona un pouco ridículo. A min, ainda que non sea electoralismo, vale, aceptose que non é electoralismo, pero entón que aporta isto aquí? Se non é electoralismo, para que queres meter isto aquí? E que máis, eu propoño non engadir, quitamos o 4, o 5 e o 6, o 3, que o Concello de Ribadavia poña pediatras, e acabouse. E é moi simple de facer eso, nós votamos que sí. Porque outro, a min realmente non, falar de conselleiros autonómicos, falar de instar ao goberno de España, vai vir ahora ao goberno de España a poñer un médico de Ribadavia, ou un pediatra. E cando se a sacar faltar un bacho, chamamos ao Ministerio de... A ver, hai que ser un pouco serios. A mí se me explicas que aporta isto, eu voto a favor. Bueno, non o digo moi alto, vou votar en contra, porque non vai a ser que tomase literalidade. Moitas gracias. Moitas grazas, Grupo Socialista. Eu a veces quedo asombrado. Digo porque, home, a ninguén se lle escapa que eu son candidato ao Parlamento. Se eu fixera electoralismo, viña aquí e soltaba, vamos, vos poñía a cara dun burro. Pero non, de verdad que non é o xeto, porque non, xa digo que non aporta nada. O acaba de decir Xurxo, é que non aporta nada o que esa emenda de engádega. Decías ti, Mariluz, mira, eu digo xa en tono de xa digo, de ironía ou como que irades entendelo. Sempre decides o mismo. Eu entendo que seguramente o partido vos mandou facer isto, pero sempre decides o mesmo. É que sirve, cando vades a sustituir a dos demais, decides, é que isto sirve para ir máis alá. Pero máis alá de qué? Si non hai que ir máis alá, se o decía ora Xurxo, si é moi sencillo. Si hai un problema, teno que solventar quen lle corresponde solventalo. E punto. Logo podemos debatir o que queirades das plazas, de non sei que, e de non sei canto. Pero si digo isto é o tema dos peles, e non o digo por electoralismo, pero é que era un debate de chiste, de verdade, de chiste. O sea, aparece eso, vos non tedes a culpa, ningún goberno ten a culpa, aparece, dá alarma unha persona, non sei que, non sei canto, e vos lle acabades dando a volta de tal maneira que a culpa era de Pedro Sánchez. Só lle faltaba que lle pedirades que fora a recoller. Para decir, porque isto tamén o vivimos nalgún sitio, é dicir, hai que ir máis alá e añadir nas mocións que traedes algo máis, que é, despois lle pedimos, primeiro non había problema, e acabache despedindo. 2 helicópteros, 35... Iba a decir unha cousa, antes había aquí unha persona moi singular que se dedicaba, e que me acabo de acordar, que se dedicaba a falar por teléfono e decía, todos os recordamos, empezaba a falar helicópteros, non sei que, non sei canto. Pois sonaba eso, ou Gila incluso. Necesitamos 2 helicópteros, 30 navíos, 40 portaavións e non sei que, porque foi o que fixéchedes. E isto é o mismo, submarinos, tamén é verdad que se pediron. Entonces, isto é o mesmo. O sea, e acabades de decir ás nais e pais de Xinzo de Limia fai 10 días que ibades a solucionar un tema e o domingo volven a salir porque foron os alcaldes do PP engañando as nais e os pais para que eles se sentiran máis arroupados, o señor conselleiro, e o domingo as volvedes ter na rúa dicindo que é mentira. Se este problema houvese en Ribadavia, iba a pasar o mesmo. E se este problema o hai en Verín, vai pasar o mesmo. E se hai en Carballiño, idem de Lienzo. Entonces, sabedes como solucionades? Sabedes como dicen os profesionais? Chegades e cando hai un problema, lle pagades 1.000 euros, Brais e Xurxo, 1.000 euros a un médico para facer unha guardia de 24 horas. Isto non o digo eu, nin o estou inventando. Esta é a forma que ten os Sergas de solucionar as situacións. Pero isto leva facendo desde fai moito tempo. Pero sabedes por qué? Porque divide e vencerás. Claro, así, cando antes decía eu a falta de médicos non é tanta. O que hai é falta de profesionais en especialidades concretas. Porque o mellor, o problema é que facedes ese tipo de políticas para dividir. Claro, se a unha persona lle pagan 1.000 euros por guardia, fai 10 guardias ao mes, hasta que rebente, claro, evidentemente. Porque se botades contas, máis o sueldo, entón, eso non significa que despois haxa algo homogéneo e equitativo, para que haxa máis médicos nesa especialidade que cobren uns salarios dignos e altos da súa profesión, evidentemente, pero non exagerados como se está facendo noutra.
E iso é o que che explican os profesionais, volvo a decir, non nós. Entonces, solucionades o problema mirando para outro lado e traendo isto. Perfecto. A mí me parece ben, estades na vosa condición como goberno e como grupo mayoritario, pero volvo a decir que non soluciona o problema. E ao final, Mariluz, o problema igual o temos como usuarios, todos, e despois cando teñamos nos queda unha cousa, ou levar os rapaces a pagar ou facer o que temos que facer todos, porque claro, co dos nenos é todo moito máis complicado. E iso tamén é certo, porque ao final acabamos collendo e pagando os pais, aínda que algúns non o podan permitir. E iso non pode pasar. Mira, só unha reflexión. Hoxe escoitaba eu, para que despois nos demos conta a deriva que ten o Partido Popular en canto a votar culpas. Surse, decía, a mañá escoitaba eu, que isto tamén ten que ver, os rapaces da FP de Madrid se iban a manifestar hoxe, se iban a manifestar por unha razón, porque decían que non tiñan plazas, xa digo, é unha noticia de hoxe, eu non o invento, que non tiñan plazas en Madrid en ningún dos centros para facer as prácticas do que estaban estudiando. E sabedes por qué? Porque llas tiñan todas copadas os colexios privados. Claro, e decía, sabes a contestación de Ayuso e compañía? Claro, es que ellos pagan, lo vamos a solucionar. Pero a culpa, ao final, era de Pedro Sánchez que non tiña as plazas suficientes de FP que tiña que haber. Claro, por se hai máis podrían poñer para os colexios privados e así seguramente facían máis caixa. E isto é así. Entonces, bueno, seguides instalados nesa demagoxia? Pois perfecto, xa digo. Non vos lo compramos e, polo tanto, nós vamos votar a moción original porque nos parece a caída e nos parece que é o máis beneficioso para o noso povo. O demais, xa digo, non é electoralismo, é un absurdo. E como é un absurdo, non o vamos a votar. Moi ben, moitas grazas. Moi brevemente, bueno, non sei en que pode axudar os estudiantes de FP a que haxa un pediatra en Ribadavia, pero bueno, hasta onde eu sei, e non son obviamente unha experta na materia, pediatría non deixa de ser unha especialidade MIR. É dicir, se hai máis pediatras. Punto número 3. O Concello de Ribadavia solicita que o Sergas reforce o servicio de pediatría e, como mínimo, cubra as baixas, vacacións e dereitos laborais básicos das súas profesionais e se completa a xornada das súas profesionais actuais. 4. Instar ao Goberno da Xunta de Galicia e ao Sergas a que melloren as ratios de paciente médico e que implementen unha política de reforzamento do servicio sanitario e dos seus profesionais no Centro de Saúde de Ribadavia e PAC comarcal, así como en todo o sistema sanitario galego. Quero dicir que, obviamente, que estamos a favor de reclamarlle á Xunta que poña pediatras en Ribadavia. Nada máis. Moi ben, moitas grazas. Quenda de peche para Ribeiro en Común. Ben, grazas a todos por participar. Empezo casi polo final. Eu pediríalle aos, máis que nada, é unha cuestión táctica e de comunicación, pero sí que creo que os grupos que formamos a esquerda sería bo que as enmendas do PP non se votaran en contra, quizás a abstención dos tres grupos sería o máis acaído, máis que nada porque todos sabemos ao que nos ten acostumados o Partido Popular, non? De darlle a volta a tortilla, os dous puntos, as formas nas que trae esa enmenda para, evidentemente, cambiarlle todo o significado á moción presentada en tempo e forma, pois van encamiñadas a eso, non? Como non hai un argumento, non lle podes dicir a unha nai ou un pai que leva ao neno e que sabe perfectamente o que pasan as profesionais que nos atenden e que sabe perfectamente da situación que se dá en máis especialidades e que sabe perfectamente que non hai unha excusa de que leves 15 anos gobernando o
os recursos de sanidade autonómico e lle botes a culpa a outra administración. Na realidade, eso non é creíble. Polo menos non é vendible. Polo tanto, bueno, como non hai unha excusa, non hai un argumento real, non se pode explicar que en 15 anos haxa problemas na formación. Non vou xa entrar, ou sí, en que aquí se compare e se pida que os MIR entren sin aprobar unha oposición. Eso é como se decimos, bueno, todos os titulados en algo que queiran ser profesores, poden ser profesores. Bueno, ben, é certo que en algúns puntos, algúns episodios e en algúns lugares, como aconteceu na COVID, bueno, pois como parche, como para pasar, pois está ben, pero o lóxico nos estados de dereito é que haxa unha oposición libre e a xente poida participar en igualdade. E isto tamén vale para os MIR e para os nosos profesionais sanitarios. Ao final son un cúmulo de excusas, evidentemente que tanto o Bloque como o PSOE o explicaron xa ben, deixan ao PP sin excusa. Unha serie de argumentos que levades 15 anos gobernando a sanidade en Galicia. E todos os datos e todos os índices de calidade están polos chan. E está peor en Galicia que en outras comunidades autónomas. E iso non é culpa do goberno do Estado. Polo tanto, o punto 1 e o punto 2, con nocturnidade e alevosía traídos aquí polo Partido Popular, sin diálogo e sin necesidade de acordo cos grupos da oposición, creo que perverten bastante esa intención e o que pretenden é escurrir o bulto. Aquí se dixo e se fixo memoria, creo que foi Nacho, e concordo, en que, evidentemente, noutras legislaturas e noutros anos, ás veces, aos gobernos lles tocaba votar en contra do seu partido. E iso se facía non porque se dubidara, supoño, porque non estou na cabeza de ninguén, pero non porque se dubidara da legitimidade ou das cores partidarias, sino porque se antepoñían os intereses veciñais, o rol de representantes veciñais e municipais por diante dos intereses de partido. E isto ahora non se fai. Isto ahora non se fai. De verdade, por moito, Mariluz, que con boas formas o digas, sabes perfectamente que non se fai, porque o punto 1 e 2, evidentemente, pervirte un pouco a intención de quen é o responsable da situación durante 15 anos. E, ao final, aquí o que queremos todos, supoño, é que se arregle o problema. Pero todos e todas sabemos que quen pode arreglar o problema é quen xestiona os recursos humanos do Sergas, que é o Partido Popular, insisto, desde fai 15 anos. En fin, creo que isto é o crucial. A veces hai que estar máis a favor dos veciños, en defensa dos veciños, e ir ao centro de saúde e dicir, bueno, pois nós, sí, sabemos que o noso partido honesto non está ben, e somos conscientes e estamos coa vosa reivindicación. Isto sería o coherente, e isto sería a Ribadavia que eu quero. Pero esta a Ribadavia que eu quero non é a que, evidentemente, quere o Partido Popular. É unha pena e, desde logo, creo, se non hai protestas veciñais, non é que o Sergas e a pediatría funcione ben. E isto é unha reflexión a maiores e que a fago en outras áreas. O mellor o que sucede é que Ribadavia tamén está bastante mal a nivel social e a nivel político. E ese tecido activo do que eu estaba tan orgulloso moitas veces, o vimos cando se pechou o Colexio da Alameda, pois o mellor aquí non está tan vivo. E o vemos constantemente en outras vilas con máis activismo e con máis actividade, e eu, francamente, o vimos fai 10 anos e fai 20 anos en Ribadavia, como esa sociedade estaba activa e lle daba igual quen gobernara si había algo xusto que defender. E, bueno, isto é unha reflexión conxunta que faremos toda a legislatura. Eu creo que Ribadavia tense que activar e ten que comenzar por creerse
a sí misma que ten futuro e que, desde logo, se lle recortan en sanidade, que é algo básico para poder atraer poboación, temos que ter unha pediatría de calidade. Ou senón, como despois chega o goberno de Ribadavia e dice na prensa que aspira a medrar en poboación, como vamos a medrar en poboación? Quen vai a querer ver vir a Ribadavia a vivir se nin tan siquiera hai un servicio sanitario de pediatría para os seus nenos e as súas nenas? Francamente, non é vendible, non é vendible. E despois diremos que a culpa de que Ribadavia vai sen poboación é de outros. Bueno, os da súa parroquia o comprarán, pero os gobernos, goberne quen goberne na Xunta, os gobernos municipais e, sobre todo, a alcaldía, ten a obriga de defender os intereses de Ribadavia. E dá igual se están os do seu partido nos Sergas, ten que decir que ten que reforzar a súa... Evidentemente, non vamos a facer, ou non van a facer todos os alcaldes do PP como fai o presidente de Castilla-La Mancha, señor Paje. Evidentemente, eu non lle estou pedindo ao alcalde de Ribadavia que salga na prensa a poñer verde ao seu Consello de Sanidade. Eu entendo que hai outras canles, pero ten que facelo. Ten que facelo, Non pode quedar ben sempre co Partido Popular, porque aos conselleiros hai que respetalos. Nos consideramos que hai cousas que hai que defender e ten que conseguir que se reforce, máis alá do que diga este pleno, máis alá das emendas que pervirtan a moción inicial, ten que conseguir que se reforce o servicio. E se non o consigue porque o conselleiro non quere, ou as excusas, máis alá de que el punto 1 e 2 de que Pedro Sánchez é el culpable, se isto na realidade o creo o alcalde, entón lle está mentindo a toda a sociedade, despois de ter feito esta xestión que eu digo. Agardemos que non, porque senón, unha vez máis, Ribadavia vai entrar nunha espiral perigosa, insisto, perigosa. Se non é atractivo vivir en Ribadavia, vamos a continuar baixando en poboación e vamos a, evidentemente, baixar en ingresos e vamos a, evidentemente, entrar nunha crise en espiral que vai arrastrar a outros sectores. Que non protesta a sociedade non significa, e desde logo non é bo síntoma, porque outras sociedades activas o están a facer. Que nadie se sinta aliviado de porque moitas nais e pais que sí, en privado, se queixan desto que hoxe Ribeirón Común trouxo aquí, non salgan á rúa a protestar. Que ninguén se sinta aliviado por iso en la que políticamente pueda estar cómodo. Porque a longo prazo isto é máis perigoso incluso que nos quiten un pediatra. Máis perigoso, porque arrastra todo. Está na nosa man, evidentemente, na do goberno máis. E como sempre decimos, Ribeirón Común, inda que estamos na oposición, para as cousas sustanciais e imprescindibles de Ribadavia, que nos consideremos, danos igual se está ahora o Partido Popular gobernando. A nos vai nos ter apoiando estas cousas. Insisto, goberne quen goberne na Xunta, que non queda nada para ese cambio. E nos viremos aquí a decir exactamente o mesmo. E estou seguro que o Partido Popular, cando xa non este o PP na Xunta, o punto 1 e 2 de que a culpa é do Goberno do Estado se lle olvidará. E ora, solo todo, un conselleiro mellor que leve un ano ou un mes, será o culpable da situación dos Sergas. Esta é a diferencia. Anticipar intereses partidarios a veciñais. Evidentemente, Ribeirón Común vai estar sempre cos veciñais. Agardo que se voten por separado, que salga aprobada a moción original que é a de Ribeirón Común, e evidentemente nos non vamos a votar en contra das engádegas que perverten o sentido da moción de Ribeirón Común que presentou o Partido Popular, pero evidentemente creemos que para que non se malinterprete e sobre todo non darlle cancha ao PP para que tersiverse, nos non vamos a votar en contra, pero vamos a votar a abstención. Grazas a todos e a todas. Moi ben, moitas grazas. Ben, un par de cuestións. En primeiro lugar, unha cuestión formal. Eu entendo que se votará a emenda de engádega e unha vez incorporada, queda incorporada a moción, polo tanto. Entonces, queda aprobada como tal a moción con ese texto. Eso por un lado, pero por outra. Unha cuestión de entrar tamén no debate político, porque ao final un está aquí escoitando e se dice que
si queremos pervertir a moción, que si queremos quedar ben co PP, que si queremos facer unha serie de cuestións, que ao final, vostedes miren a que nivel chega a torsión dos argumentos, que ao final o grupo político que está asumindo como propia a proposta do outro grupo e que está engadindo 2 puntos e vai votar a favor, é o que non quere que se aprobe o que dice o primeiro grupo. O sea, mirade a torsión do argumento, a torsión do argumento, é dicir, resulta que nós queremos quedar ben co PP, pero nos estamos asumindo como propio o texto que presentou Ribeiro en Común, estamos poñendo 2 puntos que outros grupos anuncian que van votar en contra. Entón, que queren quedar eles ben con outro goberno? Esa a cuestión, porque ao final é o que estamos facendo aquí. Porque si realmente se trata, e dicía o Mariluz claramente, eu creo que non ten demasiadas voltas que darlle, estamos asumindo o texto que se presenta na primeira moción e estamos engadindo 2 puntos que creemos que enriquecen o contido da moción. Porque ao final, sí que é así, é que o de poñer médicos, para que poder poñer médicos, fai falta que existan médicos, que teñamos médicos formados e capacitados para entrar no sistema. O que se dicía antes ao respecto do MIR e dunha oposición. Evidentemente, claro que teñen que aprobar calquer funcionario público unha oposición para entrar no sistema público, na función pública, pero é que o MIR non é aprobar unha oposición. O MIR é un procedimento formativo, creo que o saben todos os que están aquí, que son doutores titulados que acceden a un procedimento formativo. A oposición é posterior, para ter a plaza de médico da función pública sanitaria. Que non nos enganemos tamén aquí nos mesmos. O MIR é unha formación para profesores titulados, ou sea, para doutores titulados. Se os doutores titulados, como dicía Mariluz antes, hai 13.000 e plazas MIR hai 8.000, quedan 5.000 doutores titulados sin entrar a formación. E a residencia, que é o que é o MIR, formación en residencia. Ben, se metemos 5.000 plazas máis, pois eses 5.000 doutores titulados non van quedarse en formación a residencia e van poder prestar o seu servizo no sistema público. Eso é do que se fala. Entonces, eu, sinceramente, non entendo, agora vou utilizar o seu argumento, non entendo como non poden votar a favor destes 2 puntos. Non entendo. Sinceramente, se realmente queren arranxar o problema, deberían votar a favor destes 2 puntos. Pero, bueno, xa digo, como ao final se nos acusa de facer política e resulta que creo que quen está facendo política aquí son outros, nos estamos aportando un punto de vista que pretende enriquecer unha proposta, pero, bueno, como dicía antes, pois, evidentemente, vostedes estou seguro de que estarían máis a gusto se nos votásemos en contra da moción. Estou convencido de que se neste pleno nos votásemos en contra, vostedes sairían moitísimo máis contentos do pleno. Estou convencido. Non, xa vamos facer. É que coa emenda xa estamos votando a favor, que estamos incorporando, e agora é o meu turno, eu non interrumpín a ninguén cando falaba, a ninguén. Entonces, agora o que estamos facendo é votar a favor desa emenda. Por qué? Porque incorporamos, repito, que eu non interrumpín a ninguén mentras estaba no uso da palabra. Por favor, non intervín cando vostede falaba, eu creo que non interrumpín en ningún momento. Pero vamos a ver. Home, por Dios. Mire, non ten a palabra. Non, xa. De acordo? No, sí, é verdade. Pasamos a votación. Seguinte punto pasamos a votación. Votamos. Votos a favor. Da emenda. Da emenda da adición. Votos a favor. 7 votos a favor. Votos en contra. 3 votos en contra. Abstencións. 3 abstencións. Ben, polo tanto, queda aprobada a moción con esa emenda de engádega. Ben, un matiz, ahora que acabou o punto, se me permite, é sobre este punto, pero un matiz da votación. Eu creo que o xusto sería votar por separado, insisto. E que se vote esta, vale, nos abstémonos e non pasa nada. No, pero é un requerimento, non un debate. Exactamente. Sí, insisto, pero é unha emenda... Non pode haber, eu creo que calquera de vostedes que ten xa unha certa experiencia no pleno municipal sabe que sobre un punto único non pode haber 2 acordos diferentes. Alcalde. Eu entendo que é unha cuestión de pura lógica. Eu, como autor da moción, pido que se vote
a moción porque o autor inicial da moción non acepta a emenda do grupo que emenda. Só pido que se vote por separado. Se vostede decide que non se vote, non pasa nada. Eu non vou abrir debate. É unha petición, nada máis. Eu creo que aquí ten que falar o secretario. Vamos a ver. Primero, vamos a ver. Una enmienda es una propuesta de modificación de un dictamen, de una moción, de una propuesta que se hace en una comisión informativa. Entonces, en primer lugar, lo que habría que haber hecho ya al principio era debatir la enmienda antes de entrar a debatir el conjunto. En el momento que se vota la enmienda, se incorpora a la moción o a la propuesta y es lo que se vota al final. Lo que no puede haber, como bien dice el alcalde, es una propuesta sobre un mismo punto. Señor Lo que puedes hacer es... como vostede acaba de decir, vostede tiña que ter advertido isto, que é justamente o que eu estaba dicindo, que se debatiran por separado. Efectivamente, si no se quere votar... No se tienen que debatir por separado. Primero se debate la enmienda y si la enmienda se aprueba ya no se debate la moción, se debate la moción con la inclusión de la enmienda. Y eso es lo que se vota. Eso es lo que se vota. Ese apercibimento lo que se acaba de votar. Ese apercibimento vostede como secretario é o que teria que ter feito. Hombre, eso cando o supone autor que da ya se moción, sabe, si no, cando o autor da moción, de organización y funcionamiento, cando o autor da moción no primeiro punto, cando o autor da moción no primeiro punto dixo que se pediu que se votara por separado. Vostede é o que tiña que ter. Pero yo no tengo que intervenir si no me dan la palabra, eso ya para empezar. Vale. Bueno, moi ben, moitas grazas. Pasamos ao seguinte punto na orde do día, que é o punto 6, moción do BNG a prol da implantación de novos cursos formativos de novas tecnoloxías no IES Ribeiro. Señor secretario, por favor. A Comisión Informativa de Cultura, Educación, Deporte, No Turismo, Terramalismo, na Asociación de Data da 8 de xaneiro de 2024 votou o seguinte dictamen. Primeiro, solicitar a Xunta de Galicia a implantación do ciclo de formación profesional do grado superior de desenvolvemento de aplicación web no IS O Ribeiro, edificio Abrente, para o vindeiro curso 24-25, iniciándose a docencia no mes de setembro do 2024. Solicitar a Xunta de Galicia outro ciclo superior de grado superior de desenvolvemento de aplicacións web multiplataforma para a súa implantación no mesmo edificio tamén con data de inicio en setembro de 2024. Terceiro, solicitar a Xunta de Galicia a implantación do ciclo medio relacionado coas tecnoloxías de información chamados sistemas microinformáticos e redes. De seguido, sometes a votación ordinaria a moción presentada tendo o seguinte resultado. Votos a prol, BNG e Ribeiro en común. Resérvanse para o pleno os membros do PSOE e PP. Por conseguinte, por maioría, fica dictaminado favorablemente. Moi ben, moitas grazas. Quen dá para o BNG? Moitas gracias. Bueno, disculpantes por interrumpirte. Non pretendía levantar polémica nem nada. Bueno, vamos ser moi claros, moi concisos, moi contundentes na defensa desta moción, porque creemos, sinceramente, que estamos ante o maior desafío da historia de Ribadavia, que é asegurar a súa propia existencia. Por que dicimos isto? Non pretendemos ser alarmistas, pero os últimos datos que se estamos vendo pois son bastante preocupantes, non só o peche de negocios, etc., que se produce constantemente, sino unha pérdida de población constante, para nós é algo totalmente preocupante xa. O censo vai ser de 5.000, ojalá foran os 4.900 que se dicen, e sabemos que son moitos menos porque hai censado moita xente que non vive aquí. Entón, parece-nos preocupante. Entón, se queremos que isto se revirta, unha das formas que hai, bueno, a forma tradicional que sempre se fixo para revertir a situación é fixar poboación, afrontar o reto demográfico e facendo que haxa traballo, non? Esta é unha das medidas, está moi ben, pero sabemos que non é a máis útil de todas, porque a xente pode traballar aquí e vivir en Ourense, que é o que está pasando realmente, o vivir fora de Ribadavia. Entón, a nós, os últimos estudios que se levan feito no ámbito rural, a nivel de todo o Estado, acreditan e concordan de que o fundamental para fixar poboación e superar o reto demográfico é a creación de servicios públicos de calidade. Servicios públicos. Sin servicios públicos ninguén vai vivir en Ribadavia. Sin servicios, se non hai pediatra, nadie vai vivir en Ribadavia. Se non hai tren que te conecte co resto da provincia ou de outras cidades, non vai haber xente que se fixe en Ribadavia. É dicir, non vai vivir ninguén en Ribadavia porque sea moi bonito. A xente vive en Carballiño non é máis bonito que Ribadavia. A xente vive en Barabadás e non é máis bonito que Ribadavia. Porque o fundamental é que haxa servicios de calidade. Entonces, para conseguir estes servicios de calidade, nós o que levamos lido últimamente nos estudios que se fan, que unha maneira de fixar poboación é ofrecer estudios. De feito, sabemos ofrecer ciclos formativos, estudios de FP, etc.
porque sabemos que cando un rapaz de Ribadavia se vai a estudiar fora, un porcentaxe alto deses rapaces que se van a estudiar fora xa non volven, sabémolo. Moitos xa se quedan fora. Entón, ofrecer ciclos formativos de calidad interesantes, que aparte teñen moitísima demanda, pois é unha forma de fixar a poboación e dar calidad de vida á xente que vive en Ribadavia, porque non só vamos vivir en Ribadavia xente que traballa en Ribadavia. Hai xente que non traballamos en Ribadavia, pero vivimos en Ribadavia. Vivimos en Ribadavia porque nos gusta ir en Ribadavia, porque hai servicios públicos de calidade. Se non hai servicios, igual tomamos a decisión de ir vivir para outros lugares, para outros concellos. Entón, que pasaría coa implantación destes ciclos formativos en FP? Primeiro, que hai familias que se quedarían aquí, que os rapaces quedarían aquí vivindo, estaríamos dando unha salida fundamental, educativa, uns ciclos formativos teñen moita saída laboral, moitísima, aparte que permiten o teletraballo, se rapaces que non se van, que quedan aquí facendo vida, as súas familias quedan aquí, e ademais estamos facendo unha saída laboral bastante viable. Aparte, coincide tamén que estes ciclos que nos demandamos para Ribadavia só se imparten en 2 centros de toda a provincia. Entonces, o acordo é solicitar á Xunta de Galicia, porque ten a competencia en educación, podemos despois, se queredes unha engádega de pedirlle ao Ministerio algo, tamén aceptamos. Pero, en principio, quen ten a competencia para establecer ciclos formativos é a Xunta de Galicia. Entón, nós queremos que o Concello solicita a Consellería de Educación, a Román Rodríguez, que aparte sei que é moi amigo do alcalde, e a implantación do grau superior en desenvolvemento de aplicacións web no IS o Ribeiro, o grau superior en desenvolvemento de aplicacións web multiplataforma e o ciclo medio de sistemas microinformáticos e redes. Por certo, a implantación destes ciclos tamén trae outra cousa moi importante para Ribadavia, que é profesores que van vivir aquí, profesores dos cales hai unha lista de sustitutos que, se acaso non poden traballar, pois tírase desa lista, igual que pasa cos médicos. A lista de médicos, de pediatras, non está acabada na Xunta de Galicia. Hai lista, hai posibilidade de saber, que todos sabemos que non se chaman para forrar cartos, igual que pasa na educación, o profesorado. A veces hai un profesor que enferma, colle unha baixa e non se chama un sustituto porque non interesa chamalo porque se forran uns euriños. Entón, creemos que esta moción, que implantar estes ciclos que é positivo para Ribadavia, que vai axudar a frenar ese declive de poboación que estamos sufrindo. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda para Ribeiro Mogún. Ben, grazas. Isto é outra competencia autonómica, a moción que presenta hoxe o Bloque, e evidentemente supoño que será unha proba máis de aquelo cando interesa competencia autonómico e cando non é competencia de outros. Evidentemente, competencia autonómica. Evidentemente, as competencias autonómicas, cando gobernábamos, nos decíamos que en Ribadavia había máis que un goberno. Había o goberno galego, había, por suposto, o de Ribadavia, pero tamén había o da Diputación e o do Estado. E tratábamos de ser coherentes e consecuentes, polo menos, con esa realidade. Todas as decisións de outras administracións, neste caso a comunidade autónoma, repercute en Ribadavia. Repercute a nivel poboacional, como dixen eu antes e como dixo ahora Xurxo, e repercute tamén, evidentemente, no noso futuro ou na ausencia del. Non sei, evidentemente, non sei se con este tema vai haber o mesmo nivel de demagoxia que hubo na anterior moción. Espero que non, pero evidentemente o non haber moción de engádega que pervirte evidentemente o sentido da moción do Bloque, entendo que non a vai haber, pero isto hai que telo claro. É dicir, hai niveis de demagoxia que os escoitaron aquí que se hubiera aquí un termómetro saltaría. E de verdade, creo que hai cousas nas que hai que defender Ribadavia por riba da intención ou dos intereses partidarios. Esta educación pode ser unha, evidentemente. Insisto, os gobernos teñen moitas ferramentas para facelo. Evidentemente, nadie está dicindo que teñan que manifestarse públicamente. Pero hai que facelo. E hai que a veces molestar ao conselleiro de turno e reivindicarlle algo que xusto é necesario para Ribadavia. Porque senón Ribadavia vai entrar, como xa dixen antes, nunha espiral perigosa. E se lle pode botar a culpa a Pedro Sánchez ou mañán á oposición ou mañán ao novo goberno da Xunta, si é co hai. Pero a realidade é que
nun goberno se poden facer moitas cousas. E eu, francamente, o discurso que o Partido Popular manexou na campaña electoral das municipais e a realidade dista moito. Oxalá, de verdade, oxalá estuveramos o grupo de goberno e todos ao nivel de actividade que hubo nas municipais. Agora, aquí hai un relax do goberno, todas as promesas feitas se rebaixaron, cousas tan esenciais, e algunhas tan simples xa se olvidaron, ninguén pide nada, estáse cómodo porque algún confunde o silencio de certa cidadanía coa comodidade, e a realidade é que Ribadavia está peor que nunca. E insisto, evidentemente, ollo, non é culpa dun único goberno e menos do que leva uns meses, ou menos dun ano. Non estou dicindo iso. Pero hai responsabilidades que hai que asumir, e non vale aquí a vir coa demagoxia que se usou no anterior punto. Hai responsabilidades de goberno. Xa non se está informando nas redes apenas de nada. Mais alá de inauguracións, algunhas disfrazadas de misa, por certo, eu non teño representación na Xunta Electoral, pero xa adianto, se a tuvera, me iba ali a denunciar, que aquí non somos tontos, somos educados, e non nos gusta polemizar constantemente, e menos nas redes, como facían outros con perfiles anónimos. Pero tontos non somos, E esas misas disfrazadas para facer unha campaña electoral co conselleiro, que xa se anunciou esa obra de San Domingos fai un mes, agora se volve a anunciar, e agardemos que non pase con outras cousas. E xa sabedes de que estou falando. É dicir, máis alá deso, máis alá deso, as redes sociais do Concello, as institucionais, o anterior goberno nos saltaban un exército ali de anónimos moitos, porque informábamos sempre. E se ardía o punto da Foz, informábamos, a pesar das demagoxias, de uns e outros. Porque estaba na nosa función. E se había malas noticias que dar, tamén informábamos. E sendo un grupo de goberno de coalición, con moitas diferencias e moitas cousas. Pero había que asumir a responsabilidade de goberno. E se fixo por parte dos dous grupos. Agora non se ve isto. Apenas se informa de nada, máis alá, insisto, de actos políticos disfrazados. Desde o noso punto de vista, que non haxa protesta social e veciñal de moitas cousas, ou demanda, a veces non foi falta protestar, se pode traer propostas en positivo, se pode facer peticións, non tampouco eu sei que o PP está cómodo nesa situación, pero isto a Ribadavia non lle beneficia. Desde logo que non. Evidentemente, esta reivindicación do bloque está moi ben, nos vamos a apoiar, creo que é algo que suma, é algo que pode sumar, evidentemente, da intervención de Xurxo a mí se me ocurría, e o digo con boa intención, claro, non como crítica, se me ocurrían moitas eivas que seguramente o profesorado e o alumnado se iba a topar para poder vivir en Ribadavia, entre eles a falta de vivenda que hai e o caro que está, a veces para a pouca calidade que ten, ou a prioridade de moitos propietarios, lexítima, non digo que non, de destinar máis a vivenda turística que a persoas que viven todo o ano, incluso a veces por profesorado amigo que busca por aquí, incluso a veces hai problemas para só 9 meses, ou, bueno, un curso lectivo. En todo caso, unha boa moción, nos vamos a votar a favor. Agardemos, evidentemente, máis alá, o dixen antes e o volvo a decir, máis alá de que o goberno vote un non en contra ou a favor, quero decir, o importante é que se faga esa xestión como tantas outras que están aínda á espera de que o novo goberno as faga, normalmente diante da Xunta, porque, evidentemente, a pesar do que diga Alfonso Rueda e outros conselleiros, a Xunta de Galicia é
a administración que máis competencias ten, a que máis, afortunadamente para os que creemos no autogoberno galego, pero, por desgraza, para o seu nivel, moi mellorable de xestión desde o meu punto de vista. En todo caso, agardemos que esas xestións que lle toca ao goberno se fagan, neste caso na formación profesional e en outras que están aínda no debe do goberno, e agardemos, insisto, goberne quen goberne na Xunta, que se leva a cabo. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quen dá para o Grupo Socialista? Ben, grazas. Ben, como diberais, esta é unha moción moi positiva que trae o BNG. Trátase de ciclos con moita saída laboral que é positiva para Ribadavia. Atraería poboación, como ben comentades, e tamén daría facilidades ás familias para non ter que pagar un piso ao seu fillo ou filla, un piso de estudiantes fora, estudiante, porque iso que significa que estudiante que se vai, estudiante que non regresa a Ribadavia. O Partido Socialista en setembro do 2019 tamén trouxemos a este plenario unha solicitude de implantación de grado de enoloxía a Universidade de Vigo, concretamente o campus de Ourense, xa que no Ribeiro temos unha denominación de orixe máis antiga de Galiza e 4 na provincia de Ourense. Entonces, sería interesante implantar e dar saída e non ter que facer desplazarse aos estudantes a outras comunidades autónomas. Como digo, ademais, quero destacar que os ciclos, tanto de formación profesional superiores ou de grau medio, se pode acceder a carreiras universitarias e tamén opositar. O ideal sería traer outras opcións diferentes ás que xa están implantadas na Carballeira, en Maceda, e traer, xa que hai un amplo abano de ciclos formativos, e traer diferentes opcións para darlle aos estudantes máis facilidades para poder elexir. Neste caso, son estas as elexidas por a moción do BNG, e nós vamos a votar a prol desta moción. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quen dá para o Grupo Popular? Moi brevemente, máis que a ti, imos votar a favor, é dicir, parecenos unha boa idea. O mellor, que dicía, o BNG propón estes, pero, o mellor, se nos ofrecen outros, pois tamén non llevamos a decir que non, o sea que imos a votar a favor e imos traballar a medida que poidamos para que sea unha realidade, nada máis. Moi ben, moitas grazas. Non sei se queren unha segunda rolda aos grupos, senón quen dá de peche para o BNG. Nada, pois agradecer a todos os grupos o apoio e esperamos que se leve a cabo canto antes. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Pasamos a votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que é moción do BNG a prol do repintado de estradas e rúas no Concello de Ribadavia. Señor secretario, por favor. A Comisión Especial de Contas Informativa de Facenda, Promoción Económica, Personal, Emprego, Urbanismo, Casco Histórico, Vitivinícola e Obras na súa sesión de data 18 de xaneiro de 2024 adotou o seguinte ditame. Primeiro, facer un análise do estado actual das estradas e rúas que se chegan ao noso Concello, detectando e catalogando as deficiencias no firme e na señalización das liñas que actualmente están borradas ou sen pintar. Segundo, identificar cales son as administracións con competencia directa sobre estas estradas ou rúas para instalalas e a mellorar ditas señalizacións. Solicitar ao Goberno Municipal a rápida actuación nas estradas e rúas de súa competencia con especial urxencia a Rúa Ribeiro, Rúa Eduardo Chao, Rúa Veronce e Rúa Piñeiral. De seguido sometes a votación ordinaria a moción presentada tendo o seguinte resultado. Votos a prol, BNG. Resérvanse para o pleno os membros do PP, PSOE e Ribeiro en Común. Por conseguinte, por maioría, fica dictaminada favorablemente. Moitas grazas, señor secretario. Quen dá para o grupo propoñente, BNG. Ben, pois moitas grazas. Eu creo que estes 3 puntos, se se fan por a orden no que están, pois sería moi favorable para todos. Porque o primeiro di facer un análisis do estado actual das estradas e rúas. Evidentemente, todos vemos, porque pasamos cos coches e incluso andando, cal é o estado das rúas. Identificar que administracións teñen a competencia directa, pois tamén. Agora xa se dixo que se estaba pintando, creo que de momento se están pintando os pasos de peóns da estrada que vai a Francelos e continúa hasta Filgueira, Cortegada, que como demandamos
xa en comisións e noutras ocasións, varios grupos, nos parecía bastante perigoso, sobre todo pola noite, por a falta de luz e con néboa, que no noso concello e outros sempre abonda. E solicitar ao Goberno municipal a rápida actuación. Sí, a rápida actuación, pero creo que foi nas anteriores comisións, o día seguinte estaban bacheando, por exemplo, na Rúa San Francisco. E eu xa remitín unha foto de a maneira que teñen de bachear. Eu non sei se teñen moita prisa ou é realmente porque dicen, bueno, con isto de momento van calar un pouco, por menos uns días, pero é que para nós eso non é a solución, porque ese bacheado que se fai, no momento que volve a chover, un día ou dous seguido, pois xa volve a estar igual. E bueno, entonces creemos que esta moción é unha moción moi sinxela de facer, estudiar como está o estado actual, as líneas, incluso tamén me fixei que hai algún paso de peóns aquí xa en Ribadavia mesmo, que tamén hai que darlle un repasiño a posibles líneas continuas para saber se se pode aparcar ou adiantar, porque despois moitas veces axuda tamén a garantir a seguridade de quen conduce e de quen incluso quen transita por ela. E nada máis, penso que é moi fácil de facer esta moción e de aprobar tamén. Moi ben, moitas grazas. Quen dá para Ribeiro en Común? Ben, grazas. Como se dixo xa nas comisións, esta moción é poderíase presentar como rogos, de feito son rogos escritos de todos os grupos que se foron presentando nestes meses, polo tanto, nos vamos a votar a favor nese sentido. Creo que é o que levamos pedido tanto o PSOE como o Bloque como o Ribeiro en Común, e son cousas fáciles de realizar daquela maneira, e me explico. Primeiro, o bachado que se está facendo non é arranxar, vaya por diante. Polo menos sinalaba Maite, Rúa Progreso, que é autonómica, se podría dicir o mismo da Rúa Piñeiral, que creo que tamén se bacheou e non quedou ben. Polo tanto, haberá máis casos e, o bachado a veces é unha transición e así o vamos a tomar nós. A transición está ben, é dicir, é algo temporal, pero non é a solución. Supoño que o BNG tamén o di nese sentido, quero pensar. Polo menos o noso grupo así o di. E é máis, como experiencia recente de goberno, inda que o noso grupo non levaba esa área, si a Xunta de Goberno, na que formábamos parte, evidentemente. A Rúa Progreso é competencia e titularidade autonómica da Xunta de Galicia. A Rúa Ribeiro ata o cruce, máis alá do cruce do Serrallo, do Serralleiro, é municipal. O anterior goberno tuvo que, en solitario, con recursos propios, arranxala. A estrada de Filgueira, que vai a Francelos e Presigueiro, pero que chega na realidade ata Filgueira, así se chama, e que continúa hasta Pontebarsas, a fronteira con Portugal, é autonómica. O problema xa está máis que falado, tanto en comisión, non vou a reiterar, pero o certo é que moitas veces os concellos, e o temos en experiencia na pasada legislatura, cando viñeron aquí técnicos da ASI, o anterior goberno trasladoulle unha serie de peticións. Os gobernos municipais, inda que non teñan competencia nesa estrada, poden facer moito. Sobre todo, quero pensar si o goberno que xestiona esas estradas é da mesma cor política que o que xestiona Ribadavia. Ben, o anterior goberno municipal, a pesar de non ter ningún goberno supostamente amigo, fixo bastante máis co que leva feito este. Isto é así, polo menos preocupouse e lle trasladou. Porque en eleccións, volvo a decir, se dicía unha cousa e 7 meses despois se fai a contraria.
E non estou falando de ruído, estou falando de xestión. Ou non te queren moito en Santiago nin en Ourense, na Diputación, ou o boicot a Ribadavia continúa. E isto, desde o noso punto de vista, non nos parece de recibo. E así nos vamos a defender Ribadavia, goberne quen goberne en Ribadavia. Ou simplemente o mellor non se fixeron os deberes, que tamén pode ser. E que haxa deixadez de funcións, que tamén pode ser. Non digo porque, evidentemente, tampouco teño datos, pero son as posibilidades que hai. Son as posibilidades que hai. O que sí está claro é que en eleccións se dicía unha cousa e agora sabemos a xestión que hai. É pouco menos que cero. Pouco menos que cero. Entonces, bueno, máis alá de que ese parcheo nos consideramos que hai que facer moito, parecerse un pouco máis aos partidos das eleccións, parecerse un pouco máis. Non estaría de máis. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Na perversión do debate anterior, a min se me ocurre, que podemos facer sin boche, a min se me ocurre facer unha emenda de engádega, que ao final sería de sustitución. E sería, por exemplo, que a única administración que cumple que as estradas do Concello de Ribadavia é a administración estatal. O ten dito Maite moitas veces, que se están facendo moitísimas cousas. Xa vimos a limpeza de maleza e de todo o demais que se fixo Nacional 120, cando estes señores entraron a gobernar, porque outros habíamos licitado, e o goberno do Estado non chantaxea, non chega e cando chega outro goberno deixa de facelo, pero non foi máis alá. Se están limpiando as cunetas e todo o demais, como ti dixeches unha vez, esas son do Estado, pero non se dice, se pode poñer aquí. Están detectadas, sabes? Están detectadas. As únicas que non cumplen son as da Xunta. Diga vostede ahora tamén que eu fago electoralismo, o que diga Mariluz. Home, o estado das carreteras neste Concello é lamentable. E si o digo eu, e si que queren que se campaña electoral, si, é un desastre. Entrar a Ribadavia é pouco menos que entrar nunha zona de guerra. E non o digo eu, o dicen os veciños. O que pasa que, como decía Brais, que non confundamos, que non salen os ultras eses que tiñan para facer fotos que se lle acabou o carrete. Porque ese non é o debate. Podíamos facer outros, pero xa non nos dedicamos nin a eso. É tan triste o que está acontecendo neste pobo, 8 meses despois, que ao millor as ganas hasta de protestar lle quitan vostedes aos veciños. Porque non é outra cousa que eso, porque o que acontece nas rúas é lamentable. Algún, incluso, do seu partido xa empeza a protestar. Que tamén a algún se lle escapa. Se deben esquecer de quen son as estradas e algún que tiñan algún hooligan, porque era así, ahora dice que as entradas do pobo son lamentables. Dice o mismo que decía antes, só que ahora con máis motivo, porque son lamentables. E iso é unha realidade. Entonces, non veñan vostedes dicindo que despois os demais facemos demagoxia, porque non é así. Non é así. Tamén se me ocurre outra cousa, Se me ocurre que ao millor podemos decirlle, a ver se é verdade que as arranxan todas, eu estou disposta a eso, me dá igual, non vou ir ao xulgado, a ver se ven Etel Vázquez e disfrazándose como fixo outro día o conselleiro na misa, pois ven aquí a dar un paseo polas calles e dice que as pinten. Porque isto sí que é unha realidade, os pasos de peóns que estaba a decir Maite, tamén son competencia autonómica, os que pasan polo centro de Ribadavia. Non se ve, xa, de pouco vale que outros puxéramos, cando puxemos a andar o tema das balizas luminosas, fixemos unha petición á Consellería para que se pintaran os pasos a peóns. Está contestada aí, Vostede como alcalde, pregúntelle ao secretario que ten. Está contestada, de fai casi 2 anos. E sabe o que dixeron? O mesmo que dixeron agora, que eses traballos non se acometen hasta que o tempo acompañe tal. Home, xa pasaron 2 anos, non sei cando van a esperar. Pero sí que sei cando van a esperar, fíxese. Cando é a carreira esta cando temos a supercarreira esta que ven de ciclismo aquí a facer a parada en Ribadavia, que seguramente se estuvera outro goberno non estaba. Digo, a mellor sí, pero son mal pensado, como quitaron, non, é en febreiro.
En febreiro 22, non? Bueno, 24. Non vai a ser que a ver se as arreglan antes, porque a mellor temos suerte e o estado lamentable se terá que mudar, porque claro, se terá que disfrazar, porque se traemos esa volta ciclista, que nadie duda da súa calidade, entra neste pobo, algúns, acórdanse vostedes como andaban os ciclistas de antaño, que a roda aquí, pois vamos a ter que volver ás mesmas, porque o mellor neste pobo pasa eso, e damos unha imaxe lamentable. Porque entren por donde entren, teñen un problema neste momento. Non solamente aos ciclistas, sino incluso os que levan todo a parafernalia esa que traen. Xa poden traer tractores, porque tal como está o asunto, témolo complicado. Entonces, seguramente se arranxen, pero se non se arranxan, xa lle digo eu o que vai pasar. Xo anuncio tamén, e non son vidente. Se vostedes perderan a Xunta, os 3 días que van pasar, a culpa é do goberno novo da Xunta de Galicia que non arranxa as rúas de Ribadavia. Poden vostedes estar seguros que vai acontecer eso. E vostede, seguro que é o primeiro que vai salir a dicilo. Pero xa, para evitar que eso pase, xa lle anuncio eu, que as cousas non lle están así. Póñanse a currar un pouco, home, porque, de verdade, eu digo sinceramente, si teño, o decía Brais, agora xa falando en serio, home, vostedes pasan por aí. Eu non lle digo que arranxen todo, que se poñan agora a asfaltar todo, evidentemente, hai que facer proxectos, hai que facer cousas. Nadie dubida deso. Pero é que hai cousas mínimas que se poden facer, é que non se fan. O que lle estou dicindo eu, que tuvemos que salir algúns a facer un vídeo protestando e chamándolle a unha conselleira de estrutura das estradas para que viñeran pintar. Deso se trata. Pois mal vamos, como goberno. Porque iso é o que acaban de dicir os seus veciños, non o digo eu, estaban pintando ali cerca de onde vivimos algún. Estaban dicindo, home, menos mal que salides a decir algo para que pinten a estrada. Home, me parece lamentable. E non é cuestión de que non houbera días para pintarse. Non vale a excusa de que chovía, non sei que, porque hoxe para pintar estaba bastante mal o día, por certo, cando se puxeron. Por lo tanto, hai que estar un pouco enriba das cousas. E iso é unha cuestión sinxela, porque lle demandades a outros. Non é que as teña que facer o Concello, que o Concello ten menos capacidade. Mira, se quixera facer demagogia, como facía Derbós, só tendes que ir a ver o que pasa na Rúa Consello, é toda a estrada que une esa rúa ca Nacional 120. Home, xa sei que ten problemas, xa sei os que ten, xa sei os problemas que ten que a Confederación, non se pode asfaltar, pero que non se pode nin pasar. Non sei se pasades por ali, pero é un escándalo, E, polo tanto, esas cousas as podedes arranxar vos. As tivemos que facer outros antes. E, se non, yo pedimos a quen sexa. Incluso naquel momento as brigadas da Diputación. Eu creo que se poden facer esas cousas. Entonces, por iso a mí me parece unha moción que é o suficientemente importante para dar unha boa sensación. Que a vos, supoño que tamén vos preocupa, e non é demagoxia, pero ao final nos tedes que dar a razón que outro día o decía Miguel nas propias comisións. Se lle escapou así medio de sin querer, pero decía que o estado era lamentable. E isto non é dun día nin de dous. Isto é unha cuestión de que evidentemente chove, evidentemente pasan cousas e se vai deteriorando. Pero hai que intentar poñerlle freno a algunhas. Cando menos, como decía Maite, eu non sabía se habían baixado ou non na baixada do Piñeirada, hasta tuve en dúbidas. Despois me din conta de que algo sí, pero de verdade, hai cousas que se poden solventar. En todo caso, máis alá da moción, o que espero é que se arranxen, aínda que sea por a volta ciclista, de verdade que é así, pero que polo menos que estén nunhas condicións, cando menos as entradas do pobo, decentes. Yo dos pasos de peóns, de verdade, consultade o que estou dicindo se non é certo, porque esa petición se fixo fai 2 anos, e se se fixo fai 2 anos foi porque estaba mal. E hoxe non é tampouco demagoxia, pero hai pasos de peóns que non se ven. E é un peligro, porque despois, se pasa algo, non lle podemos botar a culpa á Xunta de Galicia. Teremos que facernos tamén eco do que decimos nos plenos. Entonces, bueno, a min a moción ao noso grupo nos parece ben e vamos a apoiar. Moi ben, moitas grazas. Gracias.
imos votar a favor tamén. Bueno, de feito, para que parece que non nos traballamos e seguimos traballando. No punto número 1 e 2, de feito, este ano o plan de mellora de camiños municipais contempla unha segunda, digamos, partida para facer precisamente isto, un inventario dos camiños, para analizar en que situación están e facer posibles nas intervencións futuras, poñer un pouco de prioridades. Entón, estamos estudiando si nos podemos acoller a esa parte da línea e nada, na segunda, nas que son titularidade nosa, responsabilidade nosa, pois, de feito, estamos traballando. O que pasa que, a veces, por cuestións económicas, outras veces por cuestión de organización de personal, non damos atallado todo. Nas que non son titularidade nosa, nos pedímolo e facemos o noso traballo e, moitas veces que non se faga non quere dicir que non se demande. E tampouco que se faga ahora quere dicir que sea porque salen en publicacións. É dicir, este goberno desde que entrou sigue traballando e as demandas están aí. Entón, nada, simplemente que nos imos a votar a favor. Moitas grazas. Quenda de peche para o BNG. Bueno, moi rápido, porque, eu expuxen a moción e os compañeiros, estendéronse aí en as outras explicacións que están moi ben. En moitas cousas, eu creo que aí estamos todos de acordo que cando se dice que todos queremos o mellor para Ribadavia, eu creo que somos sinceros cando decimos, pero despois hai que levar a cabo certas accións que o demostren. Entonces, sabemos que non se fai todo nin unha semana nin un mes, pero a veces é a maneira na que se fai, e por iso digo que é mellor, como acaba de dicir a Mariluz, que o mellor que se faga unha rúa ben feita, que quede ben feita, que non que se este todos os meses ou cada 15 días ou incidindo neso porque quedou mal. Eu son desa forma de pensar, porque senón pouco andar a correr con prisa e a ver, pois xa que nos pediron isto, vamos aquí, a ver, ao final eu creo que acaba sendo o traballo queda peor feito e os resultados tamén menos duradeiros. Acabase de decir que o estado das rúas é lamentable e que todos sabemos, non? Os que vivimos aquí e sobre todo os que veñen de fora, que non viven en Ribadavia, son os que ven, a mí mo di moita xente que ven a Ribadavia, que bonito este pobo e que pouco cuidado está, e é verdade. A entrada por a parte da Rúa San Francisco, que a min dame moita pena porque eu traballo ali desde hai moitos anos e hai moitos negocios que están dando algo de vida a esa rúa que cando xa non estén e é unha entrada a Ribadavia porque está ali a estación de tren, está a estación de autobuses e a entrada é moi penosa, moi penosa. A min dame pena porque eu creo que cando decimos que lle queremos a Ribadavia que se pode facer moito por Ribadavia, que o hai que intentar e de verdade, non de palabras, senón de feitos. E o tempo fainos falta a todos. Claro que en pouco tempo non se pode facer moitas cousas, pero se se ve a intención que é boa, pois tamén é favorable para todos. Moitas grazas por apoiar e nada máis, grazas. Moi ben, moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor da moción. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto 8, que mocións de urxencia. Algúnha moción de urxencia? Non, non hai. Ben, pois punto 9, rogos e preguntas. En primeiro lugar ten a palabra Ribeiro en Común. Ben, pois mira, reiterar os rogos da anterior sesión plenaria. Unha delas era justamente o mal estado das estradas San Francisco. Non saliu a colación no debate, por iso o volvo a reiterar. Tamén, non digo a de San Francisco, senón a de San Cristóbal. Recordo que a de San Cristóbal está moi mal, é unha das máis transitadas do municipio polo polígono e porque é a de Carballiño e evidentemente se nos dixo o anterior goberno que se iba a facer unha vez rematara o goberno anterior as beirarrúas, pasaron xa bastantes meses, nos gustaría saber unha pregunta, porque xa o preguntamos no anterior pleno e nos anteriores, creo recordar, tamén
por escrito, temos presentado. Nos gustaría saber se hai unha previsión de mellora do pavimento. Insisto que unha estrada autonómica, e se hai algunha previsión. Se non hai, bueno, pois evidentemente, unha vez máis Reviron Común reitera que o Goberno o reclame na Xunta. Reiterar tamén o dixemos con anterioridade, tampouco sabemos, temos noticias de que se lle comunique tamén a Adif porque continúe o proxecto de limpeza da ponte do ferrocarril que iniciou na anterior legislatura e temos preguntado en comisións e en algún pleno anterior e tampouco temos información a maiores, preguntar se a alcaldía ou, bueno, se o goberno, mellor dito, ten información ao respecto. E lembrar tamén, non sei se o goberno ten, o digo porque é un rogo de outras sesións, se o goberno ten algunha información sobre a posible mellora e limpieza da ponte de San Francisco, que é autonómica, e se non, reiterar o rogo feito con anterioridade a Etel Vázquez, que está en funcións, pois a mellora desta ponte. Temos tamén solicitado outras medidas, polo menos o noso grupo así o ten feito. Nos gustaría saber, porque se nos dixo en anteriores sesións que a feira iba a ser inminente o seu traslado, volvemos a preguntar pola cuestión e se non é así, bueno, que se nos diga a nós e a todos os grupos, a toda a veciñanza, cal é o plan do goberno. O digo porque saiu a debate público a cuestión, mesmo algún comerciante dixo que estaban obrigado o Concello pola Confederación Hidrográfica a subila, sacala da Beronce e a subila para o centro. A nós non nos consta cando estivemos no goberno, por si, bueno, con boa intención viñemos a preguntar ao Concello se así era, ao secretario, polo menos o que a nos dixo reiteradas veces, é que tampouco lle constaba ese escrito da Confederación Hidrográfica pedindo ao Concello que traslada a feira, e en todo caso se fala moito, polo menos en redes sociais, como xa aludín antes, por parte do Concello e do Goberno, a que a cidadanía opine sobre o plan de turismo, opine sobre outras cousas, pero isto nos consideramos que é un punto importante para pedirlle opinión á xente. Seguramente hai gustos para todos os públicos, é unha obviedade. Na Beronza ten cousas positivas, isto tamén é así. Bueno, nos xa adiantamos que creemos que debería estar no centro, polo menos como mínimo unha vez ao mes, se non os dous. Evidentemente que fora compatible, como xa temos dito moitas veces, con non cortar enteiramente a arteria principal que é a Rúa Progreso. Creo que o goberno actual xa ten outras alternativas e o único que falta é que se atreva a facelas, claro. Nos consta tamén que os comerciantes están tamén opinando ao respecto internamente, a Asociación de Comerciantes, quero dicir, máis representativa. Polo tanto, creo que o Concello o lóxico é que faga o propio, que pulse o que a sociedade pensa. Insisto, sin necesidade delo, o noso grupo xa se posiciona, insisto, sendo o máis intelixente, polo menos o máis interesado sería non facelo, pero creemos que en política tamén se está para opinar e para, inda que sea na oposición, interceder. Nos gustaría, máis alá de velo na prensa, tamén que se informara a cidadanía e a propios grupos polo incendio do Punto Limpo. Xa o dixen no debate deste pleno e o reitero, é un rogo, máis que nada porque no anterior goberno, cando tamén ardeu, por certo, a policía nos advertiu que era intencionado, daquelas,
Sin embargo, non tivemos o apoio da oposición naquel momento, máis ben ao contrario, casi culpando ao Concello e ao goberno daquel entón e ao seu responsable, o concelleiro de servizos, de ser o responsable dese incendio, cando eu creo que os grupos e todo o mundo sabíamos que había unha mala intención por detrás, non? Evidentemente manifestar o noso rexeite e todo o apoio ao goberno e ao Concello diante destas actuacións, se é que se demostra finalmente que foi intencionado. Nos xa dixemos, e eu creo que sí, por experiencia anterior de goberno e por analoxía, en todo caso mellor é certo que xa se tiña que ter feito e o pudemos ter feito nós e por iso non o digo con total honestidade. Creo que o mellor unhas cámaras serían importantes porque, bueno, evidentemente no inverno a repercusión destes incendios e desta mala fe de algunha xente pois é menor, pero no verao pois evidentemente como pasou en 2022 evidentemente tuvo repercusións bastante máis graves, non? Entonces, bueno, quizás esa sería a medida. A segunda medida, evidentemente, eu traía como pregunta. Entendo que os colectores novos ainda non chegaron e, polo tanto, non se viron perxudicados, non? Bueno, é unha boa noticia, polo menos, para non inutilizar algo que creo que fai falta. E o que sí pediría tamén como rogo ao novo goberno, na medida do que poida, porque estou seguro que se isto chega a pasar a outro goberno non lo pedirían e o que estamos a pedir é cousa bastante doada de facer, creo eu, sobre todo se tes administracións en fin, que che poidan axudar, como é a Diputación. Pediría a Diputación un pouco de diligencia, tamén a Xunta si pode colaborar para que se restablezca a normalidade no Punto Limpo. Insisto, sei que é algo que non é da hora, pero evidentemente empeorou moito nos últimos meses a súa situación. Quizás o incendio o fixo máis visible, pero é unha realidade. Eu paso todas as semanas por ali e está ben que se puxera esa rede, non? Polo menos dá unha imaxe mala, pero menos mala que antes, pero o problema sigue sin resolverse. E cando estaba na oposición ao goberno o iban a arreglar en un día. Entonces, bueno, nos por ahora non estamos actuando públicamente porque creemos que evidentemente a nosa forma non é a do PP e non nos gusta usar esta demagoxia con estas cousas, pero estamos avisando. Claro, a seguinte vez que pase, evidentemente farémolo con notas e máis cousas e con protestas. Unha pregunta e un rogo no mesmo punto. Nos enteramos polas redes sociais que veu a directora xeral de Xuventude ao Mix o día seguinte de que nas comisións informativas nos enteráramos que había pingueiras na Casa da Xuventude da UMIX. Entonces a pregunta é, non sei se alguén do goberno lle trasladou á directora xeral esa situación e pediu axuda para reparalo, e se non foi así, evidentemente o rogo é que se faga, claro, evidentemente. Reiteramos un rogo da Comisión de Tráfico, da convocatoria da Comisión de Tráfico, e reiterar que as queixas veciñais, pelo menos no casco histórico, e en algunhas máis do centro están e siguen medrando esas queixas. Creo que urxe xa esa comisión de tráfico, se nos dixo fai meses que se iba a ser inminente. O propio conselleiro de tráfico, bueno, non é o de tráfico, pero é quen nas comisións informativas levou o asunto, nos dixo que iba a ser inminente. Nesta última dixo que se iba a facer. Ben, máis alá de esperar informes da Policía Local ou non, os que, si quere a colaboración honesta, porque poderíamos facer moitas críticas tamén en público, máis das que o mellor o concelleiro e o alcalde se pensan, con honestidade decimos que a pouca e humilde experiencia que temos nesta área podémoslo axudar, entre outras cousas porque no casco histórico está sendo un escándalo. De verdade, coches todos os fins de semana e todos os días estacionados onde non se pode. Pero outros, vamos, sin nin tarxeta nin atisbo de solicitala, pola cara.
O centro, Rúa Progreso e Rúa Ribeiro, un escándalo. Peor que nunca está o tráfico. Recortan unha hora no estacionamento e non dan alternativa por parte do goberno. Estas queixas ao noso grupo lle chegan. Quero pensar que os demais grupos, sobre todo de goberno, tamén. Que quen ten esa capacidade de xestionar e de resolver estas cuestións. Insisto, de verdade que o digo con toda honestidade, creo, e xo teño dito en público sin ter nenhuma necesidade. Despois poden dicir que foi proposta de Ribeiro en Común. Pero que hai cousas, hai que supervisar o das tarxetas. Hai que supervisar. Eu me ofrezco de novo a botar unha mão, se queren, a peneirar co concellero que leva a área as do casco histórico. Eu propoño e volvo a propoñer que se amplíe a zona azul a Rúa Ribeiro. Creo que, bueno, son cousas en positivo, non entendemos moi ben porque non se convoca esa comisión. En todo caso, bueno, un último rogo e uns últimos. Non sei se hai queixas dos clubes oficiais respecto á demora da pista deportiva do pabellón. A nos se nos queixan, evidentemente. Supoño que é obvio que non o queren formalizar nin explicitar en público por non causar mal ambiente, ou que non comprendemos, porque estou seguro que se gobernáramos nos o farían, e sobre todo estou seguro que é un dereito democrático, é unha práctica democrática de queixarse, tanto cidadanía como clubs, como asociacións, e os gobernantes, tanto os que estamos tamén na oposición, pero sobre todo os gobernos, temos que asumir as críticas con toda a naturalidade, sin represalias e sin malestares por parte de quen exerce esa crítica. O digo para todo, non só para isto. En todo caso, se dixo que iba a ser inminente, que iba a ser prácticamente, iba a estar acabada no Nadal, e ahora vemos, evidentemente, que isto trae máis ralentización e máis demoras das que dixéramos. Non se nos dixo, e de verdade o dixemos en Consellos de Deportes no seu día, pedíamos que se fixera esta obra ou acabar as temporadas para non molestar nin enturbiar a competición dos clubes. Se nos dixo que non, que prácticamente iba a ser en Nadal, e ahora vemos que non é así, tal e como o advertimos. En todo caso, non sei se lle consta esas queixas, esa pregunta que lle fago ao alcalde e como presidente tamén do Consello de Deportes, e, bueno, se hai algún argumento real para tela feito ahora e non o rematar en maio. E un último rogo, ademais de retirar a sinalización provisional de obra, isto temos dito, incluso creo que por escrito, na Porta Nova queda horrible, é dicir, esa liña pintada no casco histórico, na porta medieval máis visitada de Ribadavia, que sea constantemente, bueno, vítima de coches, ahora por parte do Concello unha franxa amarela que dista moito de ser de acorde coa normativa de PERI, ou esas sinais de obra provisionais quedan horribles. Basta que, bueno, o goberno non queira poñer bancos e sardineiras como pediu o Ribeiro en Común. Bueno, están na súa potestade. En todo caso, pedimos de novo que retiren esta sinalización. E facemos unha pregunta, máis que nada porque a podíamos ter feito ao secretario, pero bueno, para que se vexa que somos transparentes, nos gustaría saber se o punto de carga eléctrica, se xa temos resposta por parte da AXI, que quen ten a competencia e o escrito que paralizou que se conectara o punto de carga eléctrico da Rúa Progreso do anterior goberno, se xa temos resposta, se é negativa, se é positiva, se se pode, o rogo é que se insista na súa autorización a AXI, e se é negativa, evidentemente, ou se se vai a demorar, se se atisba que vai a demorarse moito, en todo caso pedimos que se busque unha alternativa, porque é unha pena que o que está creado, ainda que sea de outros gobernos, creo que sería bo que se pusera, que se activara o antes posible, e bueno, creemos que
que sería moi positivo que se fixera o antes posible. Se me esquecía unha pregunta, perdonen, non sei se, é que non o ven, non sei se o alcalde de Ribadavia asinou contra a lei da amnistía, é unha pregunta en serio, é dicir, nos gustaría saber se o alcalde de Ribadavia se sumou a eses alcaldes da provincia de Ourense e de Galicia que asinou contra a lei da amnistía, nos gustaría sabelo. E por último agradecer a mensaxe da concelleira de Obras que nos convidou, supoño que a todos os grupos, a nós tamén, ou a nós polo menos, a que opináramos sobre o plan de obras. Eu creo que é de agradecer ese diálogo, polo menos pola nosa parte. Quería rematar o turno así, grazas. Moi ben, moitas grazas. Dos rogos tomamos nota. Preguntas, empezo pola última, pois non, a verdade é que non asinei ningún tipo de manifesto. Pero bueno, non tería problema en facelo, dende logo, pero non, dasa circunstancia de que non asinei. En segundo lugar, no tema do cargador eléctrico non temos resposta aínda non temos resposta sobre esa autorización. Demora na obra do pabillón, se me constan queixas ao respecto, pois teño que ser sincero, non, a día de hoxe non recibí ningún ao respecto dese tema. En todo caso, a obra, como ben sabe, se non me equivoco, creo que o prazo de execución remataba a mediados de febreiro e de momento está en prazo, estáse cumplindo escrupulosamente de momento o prazo de execución, é dicir, ainda estamos en prazo de execución da obra, pero non me constan esas queixas. Sobre o da Directora Xeral de Xuventude, si se lle trasladou a situación da OMIX, efectivamente, se lle trasladou que era necesario buscar a maneira para poder arranxar esas pingueiras, e en eso estamos traballando tamén, non só no caso da OMIX, sino tamén creo que se lles informou do Centro Sefardí, do Museo de Cultura Sefardí tamén, que estamos traballando para intentar levar a cabo un cambio de cuberta. Despois, en referencia ao punto limpo, vamos a ver, no punto limpo, dicir que evidentemente está mal, pero mellorou nas últimas semanas. De feito, a ver, hai contenedores novos ali, pero non se viron afectados polo incendio. Hai 2 contenedores novos, se non me equivoco, ali, que non se viron afectados, evidentemente, polo incendio. Se foron retirando nas últimas semanas, se non me equivoco, creo que 3 contenedores saíron xa de diferente tipo de basura que fomos sacando nas últimas semanas dali. E estamos en ese proceso de limpeza e de adecentamento do punto limpo. Evidentemente, como dicía antes vostede, e nos intuímos tamén que este incendio, polas características e polo que sabemos ata día de hoxe, foi intencionado. Evidentemente estáse cursando as dilixencias co respectivo parte da Policía Local. Mañán cursaremos dilixencias tamén ante a Garda Civil e estamos con ese procedimento, pero todo parece indicar que foi intencionado. En referencia ao tema da feira, ben, pois sobre o tema da feira, eu creo que xa falamos desta cuestión aquí en outras ocasións e nós estamos... entendemos tamén que vamos a, o sea, que se vai a levar a cabo cambio, pero eu xa díxeno desde o primeiro momento que falaríamos con todos os grupos tamén. Nos estamos, digamos que a folla de ruta ou o plan de actuación que temos é o seguinte: no vindeiro mes de febreiro temos intención de traer ao pleno unha modificación do regulamento existente de feiras, de feira de venta ambulante, non? Para melloralo, perfeccionalo e adaptalo á nova situación. Traeremos tamén con carácter previo os grupos para que o vexan a nosa proposta de ubicación, na cual se estuvo traballando dentro dos servizos municipais, facendo medicións, facendo propostas relativas ao tráfico e demais. Daremoslle traslado da mesma e todo isto coa intención de, unha vez modificado ese regulamento no pleno de febreiro, e entendo que consensuada entre todos de algún xeito a ubicación, ou polo menos queremos trasladarlle esa proposta antes de facela, digamos, oficial. Queremos que vostedes a coñezan e opinen sobre ela, e co horizonte de que no mes de, xa digo, isto en febreiro, no mes de marzo, a primeira feira do mes de marzo, día 10, se celebre xa nunha nova ubicación. Esa é a folla de ruta coa que traballamos. Entón, xa digo, nas próximas semanas
supoño que na semana que ven ou na seguinte pois teremos unha reunión na que lles ensinaremos cal é a nosa proposta de ubicación para a feira quincenal. Falaremos ademais sobre os aspectos que entendemos que se deben modificar para que todo isto quede recollido tamén no regulamento de feiras e venta ambulante, e iso, co escenario de aprobarlo no pleno e, como dicía antes, pois que se poida celebrar esa primeira feira do 10 de marzo nunha nova ubicación. Esa é a folla de ruta que queremos, que temos planificado seguir. Despois, en referencia ao tema da mellora a limpeza da Ponte de San Francisco, tomamos nota e trasladaremos unha vez máis esa petición, igual que o caso da Ponte do Ferrocarril a Adif. Previsión de mellora do pavimento de San Cristobo, pois si efectivamente tamén coincidimos en que está en mal estado e tamén trasladamos a necesidade de mellora, e eu agardo que evidentemente non temos unha data exacta, pero ao longo deste ano 2024 se faga unha pavimentación completa da estrada en San Cristobo. Ese é o escenario tamén co que traballamos, que neste exercicio pois quede feito eso, e intentaremos tamén, de feito xa para eso se encargou a redacción do proxecto, que xa temos redactado, xa entrou por rexistro e demais, facer o arranxo, que pasa que, é un investimento, e neste caso unha vía municipal, pero un investimento importante, a carretera da Veiga en San Cristobo, que tamén ten un estado lamentable. Entón, tamén teñen a súa disposición o proxecto que entrou a semana pasada no Concello. E despois creo que xa contestei as preguntas que me formulou, e dos rogos tomamos nota. Unha que era, se lle consta o escrito da Confederación Hidrográfica para certo, é verdade. Non teño constancia de existencia de ningún escrito de Confederación Hidrográfica solicitando un cambio de ubicación da feira. Se me olvidaba tamén reiterar as melloras no campo da feira. Polo menos a súa sinalización, hai sinais a punto de caer, ademais de outras cousas que xa presentaremos por escrito. Nada máis, grazas. Moi ben, tomamos nota do rogo, grazas. Quenda do BNG. Gracias, moi rápido. Mariluz, xa metimos un escrito por os vertidos que está vendo ali na Camiño do Río en Francelos, que máis alá do visual, que pasa moita xente pasando por aí, pois está vertindo directamente ao río. Non sei se os medeiros son pluviales ou son fecales, pero como rebenta, igual son fecales, pero como rebenta, pois cae todo por río. Es que cae que sea canto antes, para recordárvolo. Segundo, se temos proxectos xa da casa que se vai arranxar ao lado de San Xoán, se vai haber comisión do PERI de seguimento, o proxecto da casa que se vai... Sí. Vale, pois gustaría meter... Vale, perfecto. Joli, Escola de San Cristobo, estamos oindo que hai moi poucos nenos que baixaron as matrículas e que corre o perigo de que vai pechar, ou baixar de 5 alumnos. Se sabemos algo deso, e se sabedes algo deso, pois que se tomen medidas para que se evite. Non sei se oístes algo. Recordaxe dos gastos do Nadal, se cando poidas pasárnoslos. Queríamos saber tamén por aí se se avanzou algo na nave do GES, por se hai algún avance neso. Teña por aquí anotado máis. Si gustaríanos tamén reiterar unha pregunta que fixemos en comisións, que a nos, algunha traballadora do Servicio de Axuda no Fogar, díxonos que houbera malas contestacións por parte de xente daqui do Concello. Non digo a nadie en concreto, que recibiron malas respostas, por exemplo, de se non che gusta o traballo hai máis xente esperando, ou este o que hai, lo tomas ou lo dejas, cousas deste. Entón, si pode ser investigarse sobre eso, non quero decir moito máis, porque simplemente para que estedes alerta de se pasa eso, ou que tomedes medidas, estas cousas. Ibache preguntar tamén o do camiño da rúa Estrada da Veiga. Non oín ben cando iban esos datos, porque, a ver, realmente esa estrada, eu teño a costume de ver a TVG, o telexornal, e todos os días aparecen concellos onde veciños denuncian fochancas que dan moito bombo e platillo. E eu, nesa estrada, non é porque viveu ali, é porque hai algúns charcos que cubre ali, que te podes, que se te metes, cúbreche por a cintura, e tú vives ali, entonces hai que darlle brío, porque unha vez dicía o Juan Carlos que porque chovía non se podía votar,
pero chover chove en toda Galicia, non chove só en Ribadavia. As denuncias faense en todos os concellos. Tamén é certo que na TVG sempre salen concellos con fochancas que son do Bloque ou do PSOE, eso tamén é certo, pero bueno, esa estrada de aí hai que darlle... Pero non digo que sea culpa vosa, siquera, porque eso se leva mal desde hai moito tempo, pero digo que é urxente, porque para min está moito peor esa que a principal de San Cristóbal. O sea, eu de anticiparía esa a outra, porque esa é terrible. Aparte, supoño que tamén tendrá algo de responsabilidade isto, se me podes informar, porque isto utilizan máis os de Carballeda que os de San Cristóbal, esa carretera. Podía haber un convenio ou algo, non sei. Non sei como vai este tema. Si, remato ahora xa, a ver se ten alguna. O do punto limpo xa vai estar operativo para o sábado, porque hai xente que quere tirar xa, non sei se está operativo xa ou non, bueno, eso nos informes. Gracias. En primeiro lugar, empezando polo final, outra vez, o do punto limpo, aínda non sabemos, estamos un pouco a expensas de os que non digan quen está facendo a investigación, de que tomen diferentes probas, imaxes e demais, e se nos dicen que se pode abrir, pois si estará disponible o sábado. Pero estamos a expensas de que nos confirmen que se pode abrir. No tema da carretera da Veiga, en primeiro lugar, o proxecto, xa lle digo, chegou a semana pasada, está a súa disposición, pode o ver, e pode ver tamén o coste do proxecto, claro, porque evidentemente ten un coste elevado para o que nos imaginamos, porque non só se trata do asfaltado, que é necesario, pero que aí hai que resolver tamén problemas estruturales desa rúa, como a recollida de augas, cunetas, etcétera, etcétera, non? Todo eso. Entonces, eso todo está recollido no proxecto, que o ten a súa disposición, pode consultalo nos servizos municipais, que non hai ningún problema. E na parte o que dicía de Carballeda, si é certo, pero que a parte de Carballeda está arranxada desde hai uns anos, está asfaltada. Si vostede sigue dende o cruce no que te metes para o pueblo en San Cristóbal, continúas cara adiante e vas a Veiga, ves que esa parte está asfaltada. Entonces, claro, aí actuouse na parte de Carballeda, non se actuou na parte que corresponde a Ribadavia. No tema que dicía sobre malas contestacións a traballadoras de servizos sociais e demais, pois investigaremos a cuestión. Nave do GES, dicirlle que de momento, desafortunadamente, non temos avances, é dicir, non temos unha nave que digamos xa que vamos a ir para aí, en cuanto estamos negociando varias posibilidades, pero en cuanto saibamos que teñamos unha, non teñan pena de que, ou nin dubiden que van a recibir cumprida información. Gastos de Nadal, pois xa a concelleira lles fará chegar. Colexio de San Cristóbal, ben, si, que ademais, no meu caso, meu fillo vai á escola que vai, e baixou a matrícula, baixou bastante neste ano, en referencia ao ano pasado. Houve unha perda de alumnado importante. O gallá se consiga que chegue máis alumnado a San Cristóbal. Desgraciadamente, como vostede sabe, e non é alleo esta cuestión, o problema demográfico ten un trasfondo que temos que analizar e mirar, e xa non só o futuro desa escola, sino de moitas outras. Que isto, en todo caso, no CRAS, saben todos os membros da corporación que levan aquí uns anos. É curioso porque se ten producido a situación de pérdida de alumnos ou aminoramento de alumnos en determinados momentos en colexios alternos. Hai uns anos San Pallo estaba na peor situación, sin embargo, hoxe é o centro que máis alumnado ten. Franceros tamén tuvo algún momento complexo, pero bueno, xeralmente ben, e agora está San Cristóbal nun momento de matrícula máis baixo, pero bueno, teremos que ver evidentemente como evoluciona esta situación. A proxecto da Casa de San Xoán teno a disposición tamén, está aquí no Concello, pode consultar, pero en todo caso irá para a licencia, ainda non fora unha memoria previa, pero aínda non foi o proxecto para a obra, ten que ir á comisión de seguimento do PERI, evidentemente, cando na próxima sesión irá. E xa foi. Bueno, revisamos, porque agora mesmo non lle sei dicir se foi o proxecto de execución ou foi o anteproxecto. Eu creo que foi o anteproxecto. Eu creo que fora o ante... pero non... Sí, o proxecto leva meses. Foi a comisión... Sí. En inverno do ano pasado. Claro, é que o proxecto leva meses e está aprobado. Entón, pero bueno, teno para consulta nos servizos municipais. E por último, tema dos verquidos que preguntaba. Efectivamente, somos conscientes do problema e da situación, e a causa
Desto é que non existe unha recollida separativa nesas zonas baixas, entonces aí conflúen pluviais e saneamento, e cando hai un aumento importante da auga que baixa por cuestión de pluviosidade, pois entran en carga e sale cara fora. Cal é a maneira de solucionalo de modo estrutural? Pois hai que facer unha obra importante para conseguir separar, para facer unha recollida separativa de augas pluviais e de augas fecais. En todo caso, o que faremos agora, intentaremos facer como medida, digamos, urxente, pois é a través dun camión bomba, pois intentar mellorar a situación das fosas, pero xa digo, non é unha solución estrutural porque o problema continúa aí, que é esa non existencia de recollida separativa. Vale. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o grupo... Ai, perdón, Maite, disculpa. Sí, a ver, algúns rogos e algunha pregunta máis. Bueno, tamén agradecer que se nos invitara a participar no plan de mellora de camiños. Creo que na última legislatura nos pedíramos en Santo André un arranxo en fondo de vila, que algo se fixo. Ahora nos comunican que, eu creo que foi por culpa dunha rotura que houve, que estuvo a Cualia por ali, e que quedaron, ao parecer, bueno, digamos que quedaron zonas que facía falta como botarlle unha terra ou algo porque está intransitable. Eso é como me comunican veciños daquela zona, vale? Entón, pedir que se lle bote un vistazo, por favor. Tamén pedir que se pode os árbores donde está o local social de Ventosela, porque xa quedaron ano pasado sin podar, está todo por ali, ramas ahora arrancadas, todo de follaje, van vir as eleccións, entonces non só vou pedir polo local social de Ventosela, senón que se lle dé unha visual a todos para que cando cheguen as eleccións pois estén nas mellor condicións posible, porque hai algúns que están que merece, hai que botarlle un vistazo. Despois, unha cousa da que se falaba tamén moitísimo en todos os plenos, en todas as comisións, do cal se decía que a situación era moi mala, incluso do concelleiro que era de deportes. Campo de fútbol, en que situación sigue o noso campo de fútbol? Ahora se está ben, se está todo solucionado, eu levaría unha alegría tremenda. Estuve vendo que se fixeron limpeza destes edificios encima do Frei, e agora que tamén vin o subir, que Sandame onte non estaba, no que era no antigo Santander. Supoño que serán peticións ou é un arranxo que fai os donos, ou que me expliquen algo deso. Creo que tamén hai un chamado plan de saúde que se asina entre Concello e Sergas. Ribadavia tamén está ese plan de saúde, creo, se está facendo algo relacionado con eso, que se promocione, se está facendo que se promocione para que a xente se entere ben, e se non se está facendo, pois que se intenten levar a cabo actividades, porque eu creo que son moi importantes para toda a poboación. De feito, nos nosos concellos o están facendo, funcionan. Vimos que unha empresa, creo que privada, oferta unha praza de persoal de monitora para o Concello, para o servicio de conciliade tanto de Semana Santa como de verán. Entonces non sei se aquí xa temos adxudicado desde o Concello ese servicio ou non. Vale. E creo que por último, para que non se me olvide nada, no aparcadoiro, o aparcamento que hai frente de Goima, creo que tamén hai que botar un vistazo ao firme, e creo que é necesario un espello, porque cando se sae, sobre todo, que se quere salir, claro, encontraste que o tráfico ven así, hai a maioría das veces hai coches aparcados e hai moi pouca visibilidade. Última pregunta, que me quedaba aquí, que temos aí ese proxecto tan importante que é o de saneamento e abastecemento de agua para Grova, Sanín, Chabolos e tal, como xa está aprobado o orzamento e está vixente, se temos unha data posible para o inicio desas obras tan importantes. Moitísimas grazas. Moi ben, grazas. Empezando polo final, non temos data, o que lle podo dicir, está asinado o protocolo entre Deputación, Concello e AXI para a realización da obra, asinouse no mes de decembro, e
pero non temos aínda a data. Entendo que aínda tamén haberá que, independentemente do protocolo, formalizar convenio no que si xa se marcarán as datas, porque non sei se será un investimento a realizar todo nun ano. Nós xa o previmos para facelo todo coa cantidade que corresponde ao Concello neste exercizo, pero igual é un convenio plurianual, como pudo ser o caso da Confederación nas beiras rúas de San Cristóbal, que se meten partidas en 2 exercicios diferentes. Non sabemos, eso ainda está por regular. En todo caso, en cuanto teñamos información sobre a data de inicio das obras, comentaremos. En referencia ao parking que hai na Rúa Ribeiro, pois nada, sí, é certo, e de feito xa estamos preparados para que eu entendo que nas vindeiras semanas, non moi tarde, acometeremos o arranxo dese espazo a través da cooperación coa Deputación, dese espazo e de algúns outros camiños que tamén, algúns outros puntos que tamén entendemos que hai que arranxar. Despois, Plan Municipal de Saúde. Efectivamente, o Plan Municipal de Saúde asinouse no mes de decembro, o Plan Municipal de Saúde 2024-2027, asinouse nun acto en Santiago de Compostela, no que eu participei no acto, pero quen asina neste caso non son os responsables municipais, sino que era a responsable do PAC e a coordinadora de enfermería por parte de Ribadavia, digamos, que o asinan cos responsables da Consellería e está en vigor dende, xa digo, dende o mes de decembro, que se levou a cabo a asinatura do mesmo. As actuacións que falaba son limpezas de fachadas que solicitaron os propietarios. Ademais, no rexistro poden ver como están esas solicitudes de limpezas de fachadas e se lle autoriza sempre co informe preceptivo de policía local e demais para, como se fai habitualmente para este tipo de actuacións. E tomamos nota tanto da actuación en Fondevila en Santo André como da poda de árbores que nos dixo do local de Ventosela ou de outros locais dos entornos dos centros electorales. E o campo de fútbol, vale, de acordo, grazas. Pois o campo de fútbol, eu teñolle que ser sincero, eu nestes meses non recibí ningunha queixa por parte dos usuarios da situación do campo. Polo tanto, se non hai ningunha queixa, eu entendo que non existe tampouco ningún problema. Vale? De acordo, grazas. Quenda para o Grupo Socialista? Sí. Con respecto ao punto limpio, unha pregunta. Porque dixo o alcalde antes que se habían reposto os contenedores. Eu entendín eso, a mellor confundime entón. Non se repuxeron os contenedores. Temos ali 2 contenedores novos que estamos utilizando para sacar, para adecentar o sitio, pero non son contenedores que sean... Simplemente era para saber se os había pagado seguro, non era outro. Entón, con máis motivo, eu xa teño manifestado en outras ocasións, xa teño dito que vou dicir o mesmo no goberno que na oposición, ou procurar dicilo. Eu faría un rogo que non se enterren máis cartos nese punto limpo. Hai que buscar unha alternativa a ese punto limpo. Ese punto limpo xa o dixemos por activa e por pasiva, non o dixemos cando estábamos no goberno e o dixemos antes. Cando estábamos na oposición, porque foi o Partido Popular o que se empeñou en facer ali un punto limpio. Foi vostede como alcalde. Eu sigo dicindo o mesmo. É unha mala zona por moitos motivos, pero que cada día se ve máis. E ademais, cando houve os incendios, a alcaldesa naquele momento que estaba se lle acusou de todo menos de bonita. E vostedes fixeron demagoxia dese tema. E o problema sigue existindo. Entón, acabamos de enterrar máis cartos nese punto limpo, porque é o saco sin fondo, e vai a seguir sendo, porque non solamente non dá un servicio axeitado, sino que non está en boa zona, e vai ser, como está sendo, moi complicado atallar eses problemas. Entón, hai outras alternativas, o dixemos no seu momento e o seguimos dicindo, hai alternativas no parque empresarial, hai algunha zona onde se podían construir, porque hai algunha parcela pequena, pero que para esas cuestións sí que podría servir. Non damos máis consellos nese sentido, cada un que siga facendo o que estime como goberno, pero creo que é unha mala decisión seguir investindo aí. Despois, outra cousa, non sabemos se ao final se concretou ou non, pero en caso de que sí, porque nadie nos dixo o contrario, según preguntamos, a pregunta é,
primeiro, si se vai eliminar a Mesa de Santo André electoralmente para estas eleccións que veñen xa en breve, e se é así, que se comunique aos veciños canto antes que esa situación vai acontecer. Xa o dixemos en comisións, e siguen vostedes sin facelo. Entonces, cando se atopen os veciños de Santo André, bueno, moitos xa sabrán, porque xa se lle dice por parte dos grupos e pero eu creo que non supón ningún problema decirlo, porque é unha realidade que, aínda que non nos guste, é a que hai. Pasamos de unir mesas por falta de espacio a eliminalas. Eso non é boa señal. E igual que o dos colexios de San Cristóbal. A que se refire vostede? Tomei nota do que dixo, que habrá que analizar o futuro das escolas que temos nos coles no rural. Home, vostedes antes non decían isto, a mí me preocupa esa frase. Si, a dixo así, está grabado e a dixo. E a mí me preocupa garantizar o futuro, analizar o futuro da escola. Ademais, a subrayei aquí porque me chamou a atención. Pasamos de, precisamente, vostede o decía, pasamos de alertar os veciños por unha cuestión que o Concello non tiña culpa e que non se había traballado con dilixencia en San Cristóbal, e había, casi non entraban os nenos nesa escola. Vostede o sabe perfectamente, e agora estamos a piques do que estamos. Tampouco é boa señal, tampouco é que vayamos, que melloráramos nese sentido. De un ano para outro. Despois, as demandas, rogaríamos que as demandas que se fan a outras administracións se fagan todas por escrito, ou que, cando menos, non se fagan por parroquias, como decían os nosos maiores. Quero dicir, que non se fagan por escrito a administración del malvado Sánchez, porque xa vin bastantes, e que se fagan tamén por escrito a las del señor Rueda, aínda que ao mellor xa non fai falta facerllas moito dentro de nada. Entonces, o digo porque, se quedan por escrito, despois non temos os demais grupos ningunha dúbida de que o goberno as fai. Eso é outro rogo. Despois, faría outra pregunta, que xa fixo Brais, e xa contestou vostede, non hai ningún escrito. En todo caso, que cando se transmite a información aos comerciantes e todo demais, con respecto á feira, eu creo que, ademais dos grupos, se tería que estar facendo xa, porque a veces se dan interpretacións dese estilo. Si a Confederación tiña problemas, por eso que se ten que mover a feira, claro, a Confederación, xa sabemos por que se dice a Confederación, pois tería problemas para ter a ubicación, e a mellor non tiña tampouco permiso da Confederación. Quero decir que hai que transmitir ben a mensaxe, non vai a ser que nos metamos en charcos que non debemos. E despois, unha pregunta. A decisión de cantas carrozas integraban a cabalgata, se houve unha decisión ao respecto, de quen foi? Se foi de vostede, alcalde, ou da Concelleira de Cultura. Me refiero, porque sempre había, ao mellor por parte de algunha asociación, había a intención de traer algunha carroza máis. E, polo tanto, saber se se limitaron ou non, é o que pregunto. Non digo que o fixaran, digo se houve unha limitación de carrozas, porque houve anos que houve máis, houve menos, evidentemente, eso acontece. E despois, un último rogo, e este xa é, en parte con ironía, e outro para advertir. O dixo antes Brais, e eu digo así de claro. Bueno, rogo sería pedirlle ao conselleiro e ao exdelegado da Xunta que acudan máis ás misas parroquiais, porque seguramente veríamos incrementado os que non somos crentes o noso gran patrimonio cultural, e ademais seguramente iban máis fieles a contribuir a que os domingos foran millores para eso, e a eso a nós tamén nos
tamén nos alegraría. Pero agora vai a que é en serio. Teñan vostedes claro, e o digo porque o alcalde ten defensa mellor xurídica polo Concello, pero teñan vostedes claro, os concelleiros tamén, eu digo porque o coñezo, que se se fan inauguracións ou cousas similares, enmascaradas noutras situacións, ahora cando cheguen isto, eu non as penso consentir. Se o dixen antes, eu advirto, e son 300 euros como mínimo, que ali a señora xuez mete a alguén por facer algún delito electoral. O digo para que despois non nos chamemos a engaño e lle digamos ao Partido Socialista que fai o que non debe. E o que as cousas hai que... Podemos pasar o da Iglesia, podemoslo pasar, facer como que somos tontos, pero o demais non o vamos a pasar, vale? Entre outras cousas, ademais o da Iglesia, porque é unha cousa que molesta un pouco. Eu recordo, digo outro rogo, o mellor isto para que conste en acta, transmitirlle a quen impulsou esas obras o noso agradecemento. O digo porque aquí houve un debate grandísimo con eso, con que nós nos aproveitábamos de que os impulsores do patrimonio habían sido unhas persoas e nós o estábamos vendendo como algo propio. Entón, nada máis lexos da realidade que o que vostedes acaban de facer. Vostede mesmo, señor alcalde, fixe unha publicación na que dice que, gracias ao conselleiro, non nombra para nada as persoas que impulsaron eso. E a fixo vostede. Eso, dende logo, denota que dice unha cousa cando está nun lugar, cando estaba aquí, e cando ahora lle toca estar noutro. E eso está moi feo, porque de ben agradecidos, bueno, o refrán como é, de ben nacidos é ser agradecidos, e polo tanto esas persoas, aínda que saliron na foto, siguen sendo os impulsores. Non vostede, non se equivoque. En todo caso, o impulsor deso foron esas persoas cun goberno que había aquí. E non era o de vostede, como intenta ahora vender e como intenta facer. E xa apostos a eso, tamén dicirlle, xa que traen enmendas e despois nos tildan de demagóxicos, tamén, por certo, con cartos dos fondos de recuperación, que tamén son do goberno do Estado, e vostede non o dice, pero eso non lle interesa. Por lo tanto, hai que ser un pouco serio nas cuestións que se plantexan, porque, senón, xa digo, facemos o tonto, pero non o somos. Entón, non enmascaren agora estes días en cuestións que nos fagan a todos pasar por un mal trago. Creo que non merece a pena, e vostedes non van a ter máis votos por iso, e nós non vamos a ter menos. Vai a ser a cuestión moi clara. A xente sabe o que ten que facer e non fai falta que lle fagan trampas dese estilo. Nada máis. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas. Coincido con esa última frase que acaba de dicir ao 100%. E firmo de baixo. A xente ten moi claro o que quere facer e non hai cuestións que vayan a influir en absoluto na súa decisión. A ver, preguntas. Limitación de carrozas de cabalgata. Pois non teño constancia de que existise. En todo caso, a cabalgata de Reis fai na miña compañeira concelleira de Cultura e ten plena capacidade para decidir calquera cuestión concreta da cabalgata. O tema da Confederación Hidrográfica e da Feira, non, repito, como lle dixen a Brais, non existe ningún escrito no Concello e máis, nunca houbo ningún tipo de impedimento por parte da Confederación Hidrográfica para a celebración da feira na Rúa Beronza. Por lo tanto, nese sentido, nada que decir e reiterareino aquí onde faga falta porque é certo, e o que é certo, non hai ningún tipo de problema con esa cuestión. Demandas por escrito a outras administracións sempre as facemos tamén, podeno comprobar no rexistro tanto no rexistro de saída municipal, que se lle fan demandas por escrito constantemente a todas as administracións. E referente a tema da mesa de Santo André, evidentemente se suprimiu porque xa tuvemos o sorteo das mesas electorais, o pleno de sorteo de mesas electorais, nese pleno xa viron as mesas que había e ademais eu creo que ese día xa incluso se redactou un bando para información dos veciños sobre esta cuestión que xa foi distribuído e xa é coñecido, polo tanto, nos diferentes lugares afectados, en este caso que son Santo André, Santa Cristina e a Quinza, que son, bueno, como saben no pleno das mesas da elección de mesas electorais, os veciños de Santo André e Esposende van a votar a mesa de Ventosela e os de a Quinza e Santa Cristina volven, como tradicionalmente históricamente o fixeron, a mesa de San Pallo.
Vale, pois nese caso eu non o sabía, non acudín ao pleno e non sabía do bando. Por lo tanto, desculpas nese sentido. E despois, é dicir que é unha boa actuación se se fixo, que ademais a propuxemos nós nas comisións. E tamén, que se me esquecía, porque tiña aquí anotado, dar os parabéns ao goberno cando o fai, aínda que sea mal tarde e arrastro, porque non sei quen foi. Pero volve a haber luz na Veronza. Entón, despois de 3 meses, como dixemos nas comisións, e o día seguinte sabía, é que alguén tomou nota. Por lo tanto, anteriormente tiñamos razón tamén en decir que non se había feito eso. Moi ben, pois remataron algún rogo máis ou pregunta? Non, bueno, pois agradecéndolles a todos o traballo, levantamos a sesión.